Boa tarde, principiamos o pleno correspondente ao mes de abril. E primeiro punto, aprobación da ata da sesión plenaria anterior de data 25/3/25. Apróbase? Bueno, hai unha apreciación do BNG de que donde pon votou con V hai que poñelo votou con B, e xa se sustitúe e para que non cambie a interpretación do propio texto. Si, no, digo vostede, como é non te... Si, digo vostede, se quere. Non se votou refería a unha votación. En vez de votou. Claro, votou con B significa o mismo que non significa o mismo que votou con V. Ben, pois feita esa aclaración, apróbase, votos a favor, unanimidade. Punto número 2, expediente modificación do Regulamento Orgánico Municipal para a regulación do sistema de videoacta. Ten a palabra a voceira do Grupo de Goberno. Gracias, alcalde. Bueno, la propuesta que traemos al Pleno es de la modificación en relación con, bueno, del RON con la videoacta, que fue una solicitud previa de la moción del BNG en su momento. Esta propuesta que todos hemos visto y debatido en la comisión informativa sobre las variantes, por lo que veo ahora, presenta el Grupo Popular una enmienda al artículo 104, ¿no? Sí. Vale. Nada, vimos que por lo menos en el último documento que se nos puso a disposición no se había tenido en cuenta las correcciones que se habían hecho en la comisión. Entonces lo presentamos como enmienda tanto para el Pleno y para las comisiones, como en el siguiente punto, que era para los juntas de gobierno local, que también venían distintos puntos en los que se podría hacer a distancia, entonces para que queden de la misma manera tanto en unos órganos como en los otros. Creo que por parte de Alternativa había tamén unha suxestión. Sí, adiante. Ay, perdón. Gracias, señor alcalde. Queremos aproveitar esta intervención para disculpar a ausencia da nosa voceira que se encontra de baixa médica nestes intres, sendo este o motivo da súa ausencia. Así mesmo, queremos manifestar que vamos a votar a favor desta proposta de modificación do ROM, xa que nos parece un gran avance para o Concello. Somos coñecedores de que a Comisión Informativa de Presidencia previa a este pleno dictaminou a favor desta proposta, se ben o fixo coa emenda de supresión do segundo párrafo do artigo 104. Queremos aproveitar esta intervención para propoñer unha emenda nese punto en concreto, sendo o texto a propoñer desde o noso punto de vista máis inclusive, dando deste xeito lugar a menos interpretacións. A nosa emenda propón que o párrafo do artículo 104.3 quede da seguinte maneira. Co obxectivo de permitir a asistencia dos membros do Pleno da Comisións Informativas e da Xunta de Voceiros de forma non presencial, de xeito híbrido, poderás asistir a distancia a ditas sesións, participando nas intervencións e votacións dos asuntos a tratar, mediante videoconferencia nos seguintes supostos tasados: que teñan baixa por risco durante o embarazo, que gocen do permiso de maternidade ou paternidade e que se encontren en situación de baixa médica. O que se pretende con dita emenda é que calquera membro da corporación que se encontre de baixa médica, independentemente do motivo, poida participar no pleno de xeito telemático, sempre cando a súa situación de saúde o permita. A participación non resulte incompatible coa súa recuperación e que, por suposto, así o poida aconsellar o médico que supervisa a baixa. É importante recalcar que dito artigo ofrece esta posibilidade como algo potestativo e non obrigatorio, sendo a persoa que se encontre en algunha das situacións indicadas a que opte por poder asistir aos órganos deste xeito, sempre cando, como decimos, a situación clínica da baixa o permita. Para nós, esta emenda é favorable para todos os que nos encontramos aquí sentados, xa que o que pretende é facilitar a participación política en circunstancias sobrevidas que poden xurdir en algún momento para calquera de nós. Agardamos contar con vos apoio. Ben, por a nosa banda non hai ningún problema. Simplemente, bueno, no que presenta o Grupo Popular, decir unha cuestión, un pequeno matiz que me poden corrixir. Vamos a ver. Hai que distinguir entre o que son as comisións informativas, xunta de voceiros, donde hai suplentes,
podemos ser todos os membros do grupo municipal os suplentes, co cal quedamos perfectamente sustituídos, e despois no pleno municipal os concelleiros non se poden sustituir, nin se pode delegar o voto. E o que estamos tratando aquí, a expensas de que o secretario nos poida correxir, é que no pleno, en caso destas casuísticas que, bueno, pola nosa parte hai a vontade de aprobalas, porque consideramos que unha enfermedade de risco pois non exime de que esa persoa poida estar representándonos, non hai suplentes, non hai posible suplencia nun pleno municipal, co cal un grupo con 7 concelleiros como teñen vostedes ou con 4 como ten o BNG, se se quedan con 3 son 3. Nunha xunta de voceiros xa hai suplentes, hai a posibilidade de enmendar esa suplencia, nunha comisión informativa exactamente igual. Entonces, entendemos o sentido da enmenda do Grupo Popular, pero, vamos a ver, hai en cada grupo tantas posibilidades de sustituir ao titular como concelleiros temos. Non é o mesmo no caso do pleno, que podemos perder unha votación ou se pode gañar en función de que unha persoa este convalecente dunha enfermidade porque é insustituible. Vale. Simplemente ese matiz, con todo o respeto, e creo que hai un consenso total, porque no propio Congreso dos Diputados, e bueno, estamos todavía a expensas de que o Parlamento de Galicia pois tamén se pronuncia nese sentido, pero creo que é un avance. Pero non ten nada que ver o pleno municipal, o pleno do Congreso dos Diputados, o pleno do Parlamento Galego, o pleno de Culleredo, porque aí somos insustituibles, o sea, a nosa acta de concelleiro é insustituible. A hora de votar, hai unhas casuísticas que é as que queremos regulamentar, que son, bueno, pois se estamos nunha situación persoal que se determina neste acordo, oye, pois, dende a nosa casa ou dende o hospital ou de onde estemos, podemos votar. Porque non hai posibilidade de suplencia, nin de delegación de voto. De acordo? Eu o digo con todo o cariño e respeto. No, alcalde, solo aclarar que, a ver, yo creo que ambas enmiendas, aunque no compartimos, entiendo la del PP porque hubo un debate en la comisión informativa. Es verdad que a propuesta del BNG se retiraron los dos supuestos últimos. Yo creo que intervine, tú estabas quizás, creo, en esa comisión, no compartía lo de eliminar lo de la baja médica, ¿no? Enfermedad grave. Se quedó un poco que se iba a revisar. Es verdad que a lo mejor luego en los documentos en algunos se excluyó, en otros no se excluyó. Es verdad que también se puede enmendar aquí. Entonces yo creo que conjugar la vuestra incrementando lo que a mayores plantea alternativa, yo creo que por parte del equipo de gobierno sería una enmienda perfecta para aprobarla. El texto que a nosotros nos llegó sin haber sido modificado después de la comisión en la que sí que participé, aparece enfermedad prolongada grave que justificadamente impida su asistencia personal a la sesión y que se atopen fuera de la comunidad autónoma por causas justificadas que les impidan asistir presencialmente. Eso se tendría que modificar entonces con que esté de baja y eliminar el último supuesto de estar fuera de la comunidad. Sí, a ver, lo que se acordó en la comisión sí que la última se eliminaba, lo de fuera de la comunidad autónoma, y lo de la enfermedad grave, como siempre es como muy difícil de tal, la parte que pone justificada, sí comparto la visión alternativa que tienes una baja médica. Creo que una baja médica es lo que justifica que efectivamente una persona, da igual que sea una enfermedad grave o no grave, es una enfermedad que te está incapacitando temporalmente. Entonces, con reflejar una enfermedad que venga con una baja médica sería suficiente para poder permitir el voto. Yo creo que es algo que creo que nos afecta a todos, o nos puede afectar en algún momento, porque una enfermedad es algo que nadie pide y lo que tenemos que tener es dar pasitos para adelante, no para atrás. Entonces, por nuestra parte, sí. Yo, desde el respeto, lo único que digo es que donde hay suplentes ya no hay problema. Nada más. Es decir, cuando usted no puede venir a una comisión, o yo, tenemos quien nos sustituya. Entonces, ahí ya hay votación igual. El problema es en el pleno, que tenemos que votar y hay una persona pues con una incapacidad
bueno, pues por lo que sea, no vamos ahora aquí a poner la casuística que pueda haber, hombre, pues efectivamente, ¿qué pasa? Que esa persona está convaleciente de una enfermedad y por ese voto aprovechamos y traemos al pleno los que sean, tanto la oposición como el equipo de gobierno, una moción porque sabemos que está... No, bueno, pues que tenga la posibilidad, bajo esa casuística de tal. Donde son órganos colegiados, pero no es el pleno, ya tenemos la posibilidad de sustituirnos. Con lo cual, ahí es lo que yo quería aclarar nada más. En el punto 4 de otros órganos colegiados quedarían las mismas causas. Tamén se eliminaría atoparse fora do municipio por razóns vinculadas ao desempeño de funcións públicas ou outros motivos persoais debidamente xustificados. Y enfermidade grave, si no es incluido con baja. El problema mayor es el pleno. Lo entendemos todos, ¿no? Sí, Choucín. Tono. Ben, moitas grazas. Non falei antes porque bueno, alterouse o orden, non pasa nada, non hai ningún problema, non? Efectivamente, o primeiro é dicir que coincidindo ca señora Marta Figueroa houbo debate na comisión sobre esta cuestión porque todos queremos ampliar dereitos e ampliar posibilidades. Aí eu creo que somos todos. Agora ben, hai que decir, o primeiro de todo é que a proposta do BNG inicial que dá lugar a isto que ven hoxe a pleno era implantar un sistema de videoacta. Foi o goberno que unha vez que estudia iso e abre o RON, que a modificación do RON é unha cuestión importante, o Reglamento Orgánico Municipal, que é o que rixe o funcionamento dos plenos, o funcionamento das comisións, o funcionamento dos órganos decisivos no Concello, pois inclúyese esta posibilidade que, se ben ten informes favorables, a nós parécenos moi atrevida porque está indo a regular sobre algo que a priori non é o ámbito que lle corresponde. Insisto que consta de informes favorables, pero non hai máis que ver que en plena pandemia tuvo que regularse algo así de forma excepcional no Congreso dos Diputados. E por eso se puderon celebrar plenos telemáticos. E limitouse a ese período. Queda aberto a que, pois, ojalá non suceda, pero que pasara algo similar, non? De unha situación de emerxencia. Entonces, unha vez dito eso, que se incluya esta posibilidade, outro día houve efectivamente moito debate, é moi certo o que está dicindo o señor alcalde, seguramente porque lle acaban de asesorar, a respecto das suplencias. E iso o que nos leva é que o punto 4 de outros órganos colexiados é que xa non hai por que andar dicindo si quedase o asá, é que o podemos suprimir inteiro. Porque outros órganos colexiados non son determinantes, como é o que se decide en pleno. E se estamos de acordo en eso, que é a proposta do BNG, pois, a respecto do punto 3, que fala de asistencia dos membros do pleno das comisións informativas e da Xunta de Voceiros de forma non presencial, podemos deixar solo para o pleno. Porque, efectivamente, nas comisións informativas e Xuntas de Voceiros, que acude, que sucede con frecuencia, pois que non suplimos uns aos outros porque non se está. Por tanto, se tachamos comisións informativas e Xuntas de Voceiros, pois tamén estamos acotando o tema. Por que temos que acotalo tanto? E agora estamos de acordo en deixar nos dous supostos. Por que? Porque aquí estamos falando dunha cuestión de garantías xurídicas. Mire, vamos a poñer un exemplo desde o BNG. Este concelleiro asistiu a unha cuestión que non tuvo ocasión de volver a asistir en 2015, hai 10 anos xa, que era o acordo dos plenos da contratación da xestión da auga potable, que o levamos tendo en precario, despois volvemos a falar deste tema, desde 2014. 2014, a xente di por costumbre que a concesionaria Gestagua non é concesionaria de nada. Gestagua pasa as facturas a fin de mes, pero non ten ningún contrato que lle otorgue ninguna concesión. Bueno, pois en aquel momento trouxeronse uns pregos polo importe que supoñía, porque eran unha cantidade que excedía o que pode licitar ou aprobar o alcalde ou que pode aprobar a Xunta de Goberno. E tiña que decidir o pleno,
porque iba a ser por enriba dos 5 millóns de euros de importe o contrato en todos os anos de vigencia. Vale. Que sucede se tomamos unha decisión na que efectivamente falta unha persona e o seu voto determinante, ou esa persona non falta e asiste telemáticamente, e resulta que ao final hai unha adjudicación, aproba os pregos, hai unha adjudicación a unha empresa, e a segunda, que queda unha décima, di, pois mira, isto está viciado desde orixen, e non vale, tumbámoslo todo e volvemos a empezar. Pois seguramente teñamos un problema. E a iso nos referíamos outro día cando falamos de garantías xurídicas. No procedimento administrativo, os actos deben ser motivados e fundamentados, e non cabe a discrecionalidade, non hai marxen a discrecionalidade. Vale? Por tanto, debemos reducilo eso ao mínimo posible. Pero é certo, temos informes favorables de que isto se podría facer. É certo, moi reelaborado. Nós, por eso mismo, para deixalo acotado a mínima expresión, deixaríamoslo nestas dúas cuestións a respecto da baixa por risco de embarazo e o permiso de maternidade ou maternidade. Por qué? Porque, por exemplo, falar de enfermedade grave, iso é unha ambigüedade. Cando un vai ao médico e lle dan a baixa, a incapacidade laboral transitoria, non lle poden ali, usted, pois mire, é camionero, non pode conducir o camión, pero pode si quere traballar no xardín da casa. Pero ao pleno si pode ir. Non di eso, a incapacidade laboral transitoria. Entonces, quen acepta ou quen rechaza cando alguén diga que ten unha enfermedade grave? Dígolle máis. Por que queremos reducilo a mínima expresión? Que pasa cos medios técnicos? Imaginémonos mañán que calquera das persoas que está aquí quere acceder por vía telemática ao pleno. É certo que fixemos no pasado, insistía na excepcionalidade da pandemia. Que pasa se alguén está asistindo e se lle cae a línea, ou se lle apaga o ordenador? Non, é que era o teu ordenador que estaba mal. Por qué? Eso obligaría a proporcionarlle medios técnicos a esa persoa, incluída a liña. Imaginémonos unha persona que está no hospital. É dicir, estamos introducindo unhas cuestións que van moito máis alá da capacidade normativa que ten o Concello de Culleredo e este pleno. Por tanto, nós, con un criterio de prudencia, reduciríamoslo a mínima expresión. Sí, a partir de aí, asumiríamos ese risco, esa mínima expresión. Ojalá teñamos moitas situacións desas dúas que deixamos, porque necesitamos que o país medre, porque vamos en decadencia demográfica, pero limitaríamos a deixalo aí. Por tanto, por concretar a proposta, anulamos todo o punto 4, ese dos outros órganos colexiados. No punto 3, tachamos o das comisións informativas e asuntos de voceiros, deixamos solamente o pleno. E deixámoslo solo cos dous puntos iniciais, que son baixa por risco durante o embarazo e permiso de maternidade e maternidade. Esa é a nosa proposta, que creo que ven a resumir a de todos, pero, matizando un pouco. Esa é a nosa proposta. Moitas grazas. Si o secretario entende o que queremos decir, eu estou completamente de acordo co que vostede di, ou prácticamente de acordo. Creo que donde hai posibilidade de sustituir non é necesario regular, porque xa está regulado. É dicir, se eu como portavoz non poido vir e teño un sustituto, xa ven. Se eu nunha comisión informativa, como membro da comisión informativa, non podo vir e ven un sustituto, xa ven. Hai 7 posibilidades, 4, 3, 5, as que sexan, en proporción a cada grupo. Co cal eu creo que iso é redundar nun tema, é como un tema redundante. Logo, no tema das enfermidades graves, é que eu non me atrevo a regulalo, porque nese sentido o propio Congreso dos Diputados é moi estricto, pero creo que, eu creo na boa fe e na boa vontade de cada un. O sea, que esa é a premisa principal. Eu creo que nadie se vai poñer enfermo por non vir ao pleno. Eso está claro.
porque creo que nos anos de historia da democracia en Culleredo ninguén fixo eso. É unha cuestión de actualidade, de regulalo, de mobilidade, de moitas cuestións que son de actualidade e a legislación ten que ir nese sentido. Entón, eu creo que, efectivamente, con todo o respeto, e respetando que podíamos decir, no caso imposible de que se poidera sustituir a alguén, porque tamén pode xurdir unha cousa, señor Chouciño, digo por que un grupo teña unha persoa solo, e que sea insustituible, porque pasou, ou pasa, é dicir, pois resulta que un grupo municipal consigue un concelleiro solo e non ten quen o sustitúa e está en situación de embarazo ou de enfermidade grave. Vamos a permitirlle que... Pero primeiro os suplentes. ¿No? Entende o que lle quero decir, ¿no? Hasta aí podemos chegar, porque ahora temos 4, 3, 7, 8, pero cando hai un solo é máis complicado. Entón, posiblemente, o que di o Partido Popular, non sei se chegaron a ese extremo, pero pode ter razón. É dicir, claro, cando un ten un concelleiro solo e resulta que ese concelleiro que ten que ir a unha comisión informativa e non hai posibilidade de sustituílo, porque, estaríamos falando xa de grupo mixto e todas estas cousas. Como facemos? Podemos deixalo aí no ambiguo, non? Primeiro, que sexan os suplentes, en caso de que os suplentes non poidan sustituir, non sei como... Digo por ampliar o debate, que é un tema máis interno, que isto xa debería de ser un tema máis interno que de pleno, porque nos atinxe o que é a organización do Concello, pero é unha realidade, é dicir, agora temos 8 concelleiros o Partido Socialista, 7 concelleiros o PSOE, 4 o BNG, 2, hai posibilidade de sustituirnos en todos os órganos colexiados. Pero se hai un solo, non hai posibilidade. Entón, e esa persoa pois está embarazada e de risco. Vamos a deixarlle que vote. Secretario, como poderíamos regular eso? Entra dentro da lógica, non? Alcalde. Con todo respeto, Perdón, yo solo quería puntualizar unas cosas. Sí, compartimos lógicamente la parte de la suplencia. Aquí non hai grupos, aquí é unha cuestión de... Es un debate, además muy sano. Un debate sano. Que yo creo que lo que debatimos es si ampliamos derechos o los limitamos, ¿no? El que alguien pueda elegir en un pleno, decidir votar telemáticamente o no, porque no es obligatorio, se permite. A colación de lo que decía Tono, que caso puntual cuando fue el COVID, yo tengo una resolución, habrá muchas más, del Ayuntamiento de Madrid, del 27 de febrero del 2023, que recoge esto mismo. Los concejales que disfruten del permiso de maternidad o paternidad, así como aquellos que padezcan enfermedades graves que claramente impidan su asistencia personal a la sesión, podrán asistir. Me refiero que hablaste, Tono, de que estamos regulando algo que no nos compete. Bueno, pues Madrid ya lo hizo y seguramente muchos más ayuntamientos, por resolución de presidencia del Pleno. Vale, no es una resolución así hecha, se resuelve en el Pleno. Por tanto, sí se puede legislar así, porque ya te digo, esto es de febrero del 23 y sigue en vigor. Y seguramente que si buscamos habrá más ayuntamientos que lo hayan aplicado. Por tanto, ni vamos a ser pioneros, ni vamos a estar vulnerando ninguna legalidad. Luego, repito, la enmienda que yo entendí, le creí entender al compañero de Alternativa, es que la enfermedad tiene que ser con baja médica, obviando si es grave o no es grave. Si aquí estamos poniendo en duda que una baja médica es real, entonces estamos poniendo en duda todo. Entonces, lo que vinculaba, lo que yo entendí, Miguel, si no me corriges, es que lo vincula a una baja médica, no a decir grave, se puede justificar, lo podrá poner papel, no tiene por qué decirse, son datos de carácter personal de grado 1, protegidos por la Ley de Protección de Datos, pero en el momento en que tú tienes una baja médica, que te la da un médico, tiene toda la credibilidad del mundo. Por tanto, es por lo que yo creo que se debería de incluir, se debería de apoyar y no vulnerar el derecho de un compañero de esta corporación a poder votar porque porque tenga algo sobrevenido que no ha pedido. Repito, la enfermedad no se pide. Por tanto, con baja médica yo creo que se debería de valorar ese supuesto, incluirlo a mayores, independientemente de que en los que haya suplencia se tire de los suplentes y en el Pleno se permita votar en los 3 primeros supuestos, excluyendo el 4º.
Creo que es bastante claro. A mí me parece bien que quede así, o sea, con suplencia, y cuando no haya posibilidad de suplencia que se permita pero únicamente en esos supuestos, quitando el estar fuera por causas justificadas. Entonces estamos de acuerdo en que en el Pleno la casuística, nosotros vamos a aceptar la enmienda, hay que votarla, pero vamos a aceptar la enmienda de alternativa, y en el caso de los órganos colegiados, en caso de que se agoten las posibilidades de la suplencia, hombre, que estén todos de baja, sería un caso rarísimo, pero también se puede dar la casuística de que haya un solo concejal y que no haya posibilidad de sustituir, y que ese concejal no quiera venir al Pleno o que esté enfermo de verdad, o concejala. Entonces, ahí es donde podemos llegar a ese extremo. No sé si lo que es la esencia del secretario la ha captado para recogerla en el acta, y si estamos todos de acuerdo... No, se me permite... Tony. Se me permite... No, non estamos todos de acordo. Vale. Señor Marta Figueroa, usted dixo si me entenderá ben ou non. Non me entendiu ben. Mire, que padezcan enfermedade prolongada, grave, que justificadamente impida. 3 premisas. Enfermedade prolongada, que é prolongada, un mes é prolongada, 6 meses son prolongados, unha semana é prolongada, 2 anos, que é prolongada, queda indefinido. Hai incerteza, hai marxen para discrecionalidade. Grave, que é grave, eso non o pon na ILT. Pon que que ten unha incapacidade laboral transitoria, nada máis. Non pon o grado de gravedade. Cal é o grado de gravedade que impide asistir ao pleno? Di usted, di o señor Riobó? Non, discrecionalidade. Que justificadamente impida. Quen justifica que o impide? Discrecionalidade. Por tanto, eu diríalles que isto xa outro día, efectivamente, tuvemos un debate no que, efectivamente, se modificara xa en comisión a proposta, non sei por que non se recolleu todo, eu diría de deixalo, volverlo a discutir en comisión, e, oiga, que non pasa nada, votense as distintas propostas e que xa adiante sale, pero nós, desde logo, creo que justificamos sobradamente o de que hai que salvaguardar. Usted dime que hai unha resolución de Madrid, vale, e mañán cae unha, como o exemplo que lle acabo de poñer, e vai o contencioso, gánane, e en Madrid teñen feito un lío, e nós en Colleredo queremos estar precavidos de que iso pode suceder. Co debido respeto, Toni, calquer persona que este de baixa pode vir ao pleno. Pode vir ao pleno, se quere. Está regulado. O sea, eu estou de baixa por lo que sea e podo vir ao pleno. É lei. Me rompo unha perna e estou de baixa no meu traballo e podo vir ao pleno. Corríxame, Claro, no, sí que é o debate, sí. Aquí hai 2 enmendas a unha proposta e o que temos que dilucidar é se as apoiamos ou non as apoiamos. Hai unha enmenda de Alternativa dos Veciños que quere ampliar o espectro de como votar telemáticamente ou fora do que é o salón de plenos, e hai unha enmenda do Partido Popular que eu tamén comparto, pero que ten ese matiz das suplencias, que aí sí que pode haber suplentes, salvo que teñamos un concelleiro solo. Entón, se o Partido Popular ou o Partido Socialista lle permite que agotadas as posibilidades, ou que no caso de que non haxe posibilidade de sustitución, pois se aplique esta norma, e creo que o secretario interpretou perfectamente para poñer na acta este tema, se faga así, eu non teño ningún inconveniente en decirle ao meu grupo que o vote a favor. Pero non por crítica, por unha cuestión de facelo ordenadamente. De acordo? Entonces, bueno, pues creo que o debate está máis que feito xa e procedemos. Votación a favor. Unha moi breve. Breve. Habendo unha emenda que se altera con outra emenda en donde non está ni siquiera claro como é o texto que vai quedar, a nosa opción é que quede sobre a mesa, que o vayamos á próxima comisión para concretar o texto. Pues vamos a empezar. Se non se fai, vamos a empezar polo final. Que quedo sobre a mesa, votos a favor.
Votos en contra? Ben, sobre a mesa non queda. Votos a favor da emenda de alternativa dos veciños? ¿Por qué no presentamos la que quedaría la conjunta? Bueno, queda lo que propone alternativa y lo vuestro, diciendo que en caso de agotar todas las suplencias o que no hubiera partido que tuviera posibilidad de suplencia, que se pudiera votar también telemáticamente. Lo importante es que queden claros los supuestos en los que se puede conectar. Creo que han quedado... Vamos a decirle al secretario, si lo entiende, que es el que va a hacer el acta. Claro. Usted lo interpreta como secretario. Había dos supuestos que estaban ya dictaminados, ya favorablemente por la comisión informativa. Sí, perdona, pero que no se incluyen en el documento que viene a pleno. Es que el documento que viene a pleno... Por eso es enmienda. Sí, no, pero en el dictamen sí que está. Hay un dictamen posterior de la comisión informativa que solo recoge esos dos casos. Sí que es cierto que luego en el punto cuarto, ahí sí que vuelven a venir los 4 casos, que la enmienda sí que dice de restringir también los 2 casos en el punto cuarto. Y la enmienda que propone alternativa es añadir un supuesto más, que sería en caso de que haya una baja médica, independientemente del motivo, y lo que el alcalde comenta es aplicar ese tercer supuesto solo en los casos en que no sea posible la suplencia. Y en cualquiera de los órganos, tanto pleno como comisiones informativas, como xunta de voceiros. Cuando no sea posible la suplencia, se aplica ese tercer supuesto de la baja médica. Si no, solo se aplicarían los 2 supuestos que se dictaminaron en la comisión informativa. ¿Les parece bien? Sí. ¿Votos a favor? Bien, y ahora votamos con las enmiendas todas lo que es la propuesta. ¿Votos a favor de la propuesta? Con las enmiendas. ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Muy bien. Punto número 3, expediente conta xeral. Viuse a conta xeral, algún comentario, alguna... Sí? Alternativa, alguna comentario? No. BNG, adiante. Ben, moitas grazas. Temos que lembrar, bueno, que ven a aprobación e conta xeral do 2023. Estamos en 2025. Isto pásase de plazo, pois creo que tiña que estar aprobada en outubro, ou someterse a aprobación en outubro. Desde eso, xa houbo o que se chama en contabilidade feitos sobrevidos. É dicir, nós, desde o BNG, solicitamos que se convocase unha comisión extraordinaria para ver as consecuencias de non ter remitido a conta xeral ao Consello de Contas e non fixeron esa comisión que lle pedíamos. Por que pedíamos unha comisión? Porque, oiga, é que decíamos desde aquela que tiñamos constancia de que había concellos nos que estaba chegando requerimentos da Xunta e seguramente de outros organismos que decían que se non se remitiran as contas ao Consello das Contas, pois que non se podían tramitar subvencións a eses concellos. O que vimos a posteriori de nós facer esa solicitude é que efectivamente houbo requerimentos ao Concello de Culleredo e houbo pérdida de subvencións por non ter entregado as contas a tempo. Dúas. Remito ya nas teño apuntadas aquí, xa lles mandai. Ben, entonces, por outro lado, temos un informe de tesourería que di que no último trimestre de 2024 que había 900.000 euros de facturas sin contabilizar. Entonces, tamén pedíamos, oiga, cales son as consecuencias, porque a tesoureira era demoledora, decía, o premio de pago que se está quintuplicando, anda o legal en 30 e pico días, e resulta que temos 180 días aproximadamente de período medio de pago, pues resulta que empeoraría si se contaran o que se leva esperado para pagar esas 900.000 euros de facturas que vostedes non incluíron nas contas. Por tanto,
eses feitos deberían estar recollidos como feitos sobrevidos nestas contas. Pero a maiores. Mire, voulle ler cuestións que van na memoria. La limpieza viaria es prestada por la empresa Jarancelas, en su momento Limpiezas y Servicios Salo. La concesión se inició en el año 2002 y tenía una duración de 10 años, hasta 2012. A partir de aí, non hai contrato de limpieza viaria. Supone un coste anual de 621.000 euros, 51.000 euros mensuales. E isto non o di o informe, digo eu, di o vocero do NG. 621.000 euros anuales que se lle pagan a unha empresa que non ten ningún tipo de contrato desde 2012. Van 13 anos. Multipliquen e miren a cantidad de cartos que estamos gastando ao marxe dos procedimentos de contratación. El total de las obligaciones reconocidas en el ejercicio ha ascendido a 611.000 euros, dado que por motivos de la escasez de recursos dedicados a la tramitación de aprobación de facturas solo ha sido posible aprobar las facturas correspondientes al servicio prestado hasta octubre de 2023. Isto ten que ver co que decía antes. Outro punto que di na memoria. El abastecimiento de agua potable es prestado por la empresa Gestión y Técnicas del Agua S.A. Ollo, comentaba antes que volvería a falar do tema de Gestagua, non? Non di que sea concesionaria, di el abastecimiento de agua potable es prestado, ¿vale? Desde el año 1988, se ha chubido, con un contrato de duración inicial de 25 años que fue objeto de varias prórrogas, siendo la última en 2014. El servicio se financia mediante una tasa de cuya recaudación se encarga el concesionario en virtud de la propuesta de lo dispuesto en la cláusula 1.2, tal. El concesionario percibe una retribución consistente en la cantidad contractualmente establecida por cada metro cúbico facturado. Ben, a respecto desta cuestión, pois desde 2014, sin contrato da agua, verdad? Isto creo que nos viramos que era sobre 1.800.000 euros de facturación anuais. En máis dunha empresa que non ten ningún tipo de relación contractual con Culleredo desde 2014. Pero curioso é que, decíalles antes, sí que viñeron uns pregos en 2015 a aprobar a pleno, que efectivamente houve esa situación, que recurriu unha empresa que non estaba de acordo cos pregos, por un solo articuliño, e houve que anulalos. Ben é certo que ese articuliño, con unha variación, poderíase volver a poñer a disposición. Saben que decían aqueles pregos? É que isto está de actualidade, agora hai xente que di que pagamos a auga máis cara que en outras partes. Pois o que decían aqueles pregos aos que aquí o Menda asistiu no debate en aquel momento era que as empresas que quiseran posar presentarse ao contrato da xestión de auga potable de Culleredo, insisto, 1.800.000 euros ao ano de xestión, deberían posar por un canon anual de 50.000 euros. É dicir, que a diferencia entre os ingresos previstos e os gastos previstos excede en eses cartos ao que pagamos todos de tasa. Si desde o 2015 eso está así, pois o Concello de Culleredo está perdendo de ingresar ese canon que habería no caso de terse licitado e adjudicado con un canon como mínimo deses cartos, porque era unha posa, era a partir de... Ben? Esta é a xestión, a maneira en que temos a licitación de agua. E outro apunte máis que di a memoria é: el Ayuntamiento no dispone a la fecha de la aprobación de las cuentas anuales de este ejercicio de un inventario de bienes detallado y conciliado con los importes que figuran en las cuentas del inmovilizado. Todos estes motivos son suficientes para que o BNG vote, igual que o ano pasado, en contra das contas. Porque non pode ser que aprobemos esta serie de cuestións. Vale? A maiores, a conta xeral leva uns movementos entre contas que fai que non se recoñeza o orzamento inicial. E isto trae unha cuestión tamén, que é o orzamento é unha planificación para ao largo do ano ter moi simplificada a tramitación. Esa tramitación na que vostedes nos din recurrentemente é que non temos xente. Claro que se temos a xente movendo as partidas económicas de un lado para outro e facendo burocracia
para alterar o que se aprobou no documento de orzamento inicial, pois efectivamente estamos consumindo recursos humanos e horas de traballo dos traballadores en unha cuestión na que non deberían estar utilizando. Pois, se non hai planificación, malamente pode haber unha boa execución. E nada se fala de que non hai contrato de alumeado público, de grúa, de servicio a domicilio, de mantemento de nada, millóns e millóns de euros que se gastan sin ningún tipo de contrato. E isto é o que nos poñen de manifesto unha vez máis as contas. Por tanto, o PNG votará en contra. Moitas grazas. Perfecto. Só matizarlle unha cousa, o pliego da auga se lle encargou a Secretaría Xeral do Concello. Sí, a fixo a Secretaría Xeral do Concello de Culleredo. Ese matiz. No, bueno, que a fixo a Secretaría Xeral do Concello, porque non lle valía o que nos fixeron, a fixo a Secretaría Xeral, e foi a que foi rexeitada no 2015. Dicir, que iso é o motivo para deixar 10 anos pendente de revisalo o que na Xusticia digo que a fixo anularon por un a Secretaría Xeral do Concello, que non é ninguén dos que están hoxe. Pero está o poñendo como excusa para ter 10 anos sin volver a corregir a redacción. No, nos o deixamos nas mans de quen nos decía que o estábamos facendo mal e despois chegou aquí e se votou en contra. Porque podemos votar a favor, pero se votou en contra. Señor Izasco. Bueno, hoy estamos aquí, en mayo del 2025, debatiendo la cuenta general del año 2023, solo con un pequeño retraso de casi un año. Estamos a 13 de mayo y a estas alturas lo normal sería que estuviésemos tratando ya la cuenta general del 2024, pero ustedes están, una vez más, incumpliendo gravemente los plazos legales. Al igual que los incumplen, no habiendo presentado todavía la liquidación del 2024, que se tendría que haber presentado antes del 1 de marzo, y de que llevamos más de 2 años sin aprobar un presupuesto, lo que evidencia su falta de proyecto político, su carencia de ideas y su incapacidad para gobernar Culleredo. Pero claro, ¿qué más le da incumplir plazos? ¿Qué más le da si pierden subvenciones, si se bloquean ayudas o se reciben advertencias del Consejo de Contas? Pero el problema es que detrás de cada una de estas negligencias están los vecinos que pagan el precio de su incompetencia. Desde el Partido Popular de Culleredo llevamos mes tras mes, en cada pleno desde octubre, pidiendo la presentación de esta cuenta. Y les hemos advertido de las consecuencias de no hacerlo. Así que vamos a pasar a analizar la cuenta general que nos presentaron ahora. En el presupuesto de gastos solo ejecutaron la mitad del presupuesto, una muestra más de su incapacidad para poner en práctica las pocas ideas que ustedes tienen. Le detallo algunas de las partidas que asombrosamente quedaron sin gastar. En mantenimientos y reparaciones, estando como está el concello, quedaron sin gastar 2.100.000 euros. Es decir, solamente fueron capaces de gastar 854.000 euros de los casi 3 millones que habían presupuestado. Hemos visto el estado lamentable en el que se encuentran los centros de enseñanza, las escuelas infantiles, los centros de infantil y de primaria, el conservatorio, y ustedes mirando para otro lado, cuando han dejado 290.000 euros sin gastar en esos mantenimientos, competencia suya. ¿Dónde están sus prioridades? Aquí no hay excusas. Tenían el dinero y no hicieron nada. En servicios sociales dejaron sin ejecutar más de 2,4 millones de euros, mientras se llena la boca hablando de políticas sociales. Hipocresía en estado puro. En promoción del empleo, en educación, en deportes, donde quedaron sin ejecutar más de 1,6 millones, la situación es igual de desastrosa. Ahora, ¿saben ustedes dónde sí gastaron como si no hubiese un mañana? Pues en fiestas y en comunicación. Presupuestaron 250.000 euros y eso lo reventaron. Elecciones, claro. A usted se le olvidó que se presentaba para alcalde y se pensó que era el presidente de una asociación de vecinos. Mientras los colegios se caen, ustedes organizaban verbenas, orquestas, conciertos por todo el municipio. Triplicaron el gasto en fiestas respecto al de mantenimiento de escuelas y guarderías. Queda claro cuáles son sus prioridades. Y no contento con eso, en el 2024, con esos mismos presupuestos del año anterior, negaron ayudas a algunas comisiones de fiestas, al mismo tiempo que su concejal de fiestas les decía que no se contrataban las orquestas por culpa del PP.
pero ustedes aún así se gastaron 40.000 euros en un concierto en Oburgo, en el 40 Summers Live, habiendo negado anteriormente las ayudas a las comisiones de fiestas. Esto también era culpa del Partido Popular. En comunicación lo mismo, se gastaron 30.000 euros más de los 260.000 presupuestados, casi 300.000 euros para vender infografías y ocurrencias. Y si analizamos el capítulo de ingresos, también dejaron sin ejecutar la mitad del presupuesto. Aquí directamente entramos en terreno de manipulación contable. IBI Urbana, presupuestaron 865.000 euros más de lo que se recauda. Un ingreso que es estable, que es predecible. Disculpe, manipulación es un... Contable, entrecomillado. Es que la cuenta general no la hacen los políticos. Ya, pero refleja lo que han ejecutado los políticos. Es el reflejo de cómo usted... No, estoy en mi turno de palabra, entonces, por favor, cuando termine yo... Cuando termine yo, me lo dice, me corrige lo que usted quiera. La cuenta general no es un debate del Estado del Concello. No, es un documento que hacen los técnicos municipales. Y que refleja cómo ustedes... Claro, pero que refleja... Claro, siga. Y en este documento contable... los políticos. Claro, no, está claro que usted lo está llevando a un terreno que no le conviene. No, esto es un documento contable que refleja... Ya estoy... Se puede callar y no molestarme. Es un documento contable que refleja lo que ustedes han hecho durante el 2023. En IBI Urbana presupuestaron 265.000 euros más de lo que sabían que iban a recaudar, porque es una recaudación estable y predecible, y meten 865.000 euros más. ¿Qué haga? Es para cuadrar los números, señor alcalde. ¿Es que no sabe usted para qué sirve esto? No, es que eso es lo que ustedes están diciendo. Nada, seguimos. Tasa de depuración de aguas. Siguen presupuestándola, aunque ingresan 0 euros. Y siguen presupuestando, ¿para qué? ¿Para seguir engañando? No. Venta de solares. ¿Cuánto ingresan por venta de solares? 0 euros. Y siguen presupuestándolo un año tras otro. Con todos estos conceptos, ya tenemos más de 1,5 millones de euros en humo. Sí, señor alcalde, humo para poder vender un anexo de inversiones que luego no ejecutan. Pero no se le cae la cara de vergüenza. No, ya veo que no. Ustedes han inflado el presupuesto de ingresos que sabían que no iban a tener para poder presentar un panfleto propagandístico, porque recordemos que estas cuentas son las cuentas en el año que hubo elecciones municipales. Lo único que buscaba usted que era vender titulares, prometer obras, colar infografías y luego nada. Porque 2 años después todavía ese anexo de inversiones sigue sin ejecutarse prácticamente nada. Pero lo recordamos, por si no se acuerda o si le da igual, ¿qué estaba presupuestado en ese anexo de inversiones? 300.000 euros para aparcamientos en Vilaboa y en El Burgo. ¿Qué ha hecho usted? Nada. 400.000 euros para la renovación de las plazas en Tierno Galván. 350.000 euros para el saneamiento en Castelo, en Boedo, en Celas, en Sueiro, en Sésamo, en Rutis, en Oburgo. Únicamente vimos el proyecto de Boedo y se han olvidado de Orro. ¿Cuándo piensan ustedes conectar el saneamiento en Orro a las tuberías de la nueva carretera? Tampoco. 420.000 euros para renovar el Parque de las Brañas. 5 años después todavía seguimos sin nada. Eso sí, hace poco, antes de las fiestas allí, usted volvió a anunciar que tiene un proyecto, un megaproyecto para la cubrición de ese parque. 600.000 euros para las urbanizaciones Mansosol, Valle Sur y Los Olivos. 600.000 euros para el césped de Ocarrizo, otra infografía, pero todavía proyecto, nada. 500.000 euros para compra de locales. ¿Dónde están? 92.000 euros para la Torre de Celas. ¿Tanto costaba evitar que se pudriera la madera? 50.000 euros para el proyecto de un parque en Almeiras, que seguimos esperando. La imagen sí, ya la tenemos, el parque todavía no. Y de las obras genéricas, iluminación, parques, abastecimiento de agua, sin seguimiento, sin transparencia y sin control, porque ustedes gobiernan así, a golpe de contrato menor, sin planificación, repartiendo los encargos y eludiendo todos los controles posibles. Y por si fuera poco, el periodo medio de pago es el doble del legalmente permitido, el periodo medio de cobro también supera con creces los 60 días y en lo que respecta
a la contratación, más de la mitad de los contratos, el 52%, son adjudicaciones directas y en el caso de los servicios, el 97% contratos menores. Señor alcalde, usted engañó a muchos vecinos, pero como demostraron los resultados electorales, no por mucho tiempo, porque el pueblo no es tonto y el tiempo pone a cada uno en su lugar. Efectivamente, es cuestión de tiempo y de que se vean las cuestiones que usted dice. El único que estoy de acuerdo con usted es en el pago medio a proveedores. Las demás cuestiones, hombre, pues analicen y recapaciten, que no tiene nada que ver con la cuenta general, cuál fue el sentido de su voto. Concejala. Gracias, señor alcalde. A conta xeral é a imaxe fiel da contabilidade e as contas do exercicio contable, neste caso, do exercicio 2023, e contén toda a información establecida pola Instrucción de Contabilidade e a Lei de Facendas Locais. Como poderán vostedes ver na documentación que se lles aportou na Comisión Especial de Contas e que ven este pleno, todas as magnitudes económico-financieras reflexadas nesta conta demostran a boa saúde financiera do Concello. O resultado presupostario axustado do exercicio 2023 foi de casi 10 millóns de euros e o remanente de tesourería disponible unha vez realizados os correspondentes axustes de casi 14 millóns. E cabe sinalar que este ano se produciu un retraso na conta xeral derivado de causas totalmente alleas á nosa voluntade, como vostedes tamén saben, ainda que agora traten de darlle unha volta. Este retraso derívase da baixa de interventora titular dende fai máis de 2 anos, que foi suplida por outra interventora durante o ano pasado que non finalizou a tramitación da conta, pois antes de que se completase cambiou o destino para outro concello. Logo do cal foi suplida por outro interventor en acumulación de funcións que tampouco puido completar a tramitación da conta antes de acceder a un novo destino tamén. E, finalmente, a conta foi formada polo interventor accidental e estamos a traballar intensamente para regularizala o máis axiña posible. Non obstante, tan pronto como a conta estuvo formada, puxose a disposición dos membros da Comisión Especial de Contas e someteuse á súa aprobación, sendo ditaminada favorablemente pola mesma. A continuación estuvo exposto ao público e unha vez transcurridos os plazos legalmente previstos sin que se presentase ningunha alegación á mesma, no día de hoxe traémola para a súa aprobación polo Pleno e, cumplindo con este trámite, procederemos a rendir a conta ao Consello de Contas. O noso obxectivo é rendir a conta nos próximos días cumprindo con todos os requisitos legais, garantindo así a transparencia, a legalidade e a boa xestión do diñeiro público. E gustaríame, á vista de algunhas das intervencións que fixeron vostedes, decir que estamos, non sei se, porque creo que están confundidos os distintos partidos, estamos a aprobar a conta do 2023. Como fan referencias a exercicios posteriores, a conta refírese ao 2023, non se meten feitos sobrevidos, refírese a ese exercicio. Decir tamén que o período medio de pago a proveedores non é un estado que se inclúa na conta xeral. E, en canto ás inversións, decir que todos os trámites administrativos precisos para executar as inversións en numerosas ocasións non dá tempo a executalas no propio exercicio contable. En este concreto exercicio, no 2003, influiu tamén no baixo nivel de execución das inversións, como vostedes saben, que non se pediu o préstamo bancario que estaba inicialmente previsto no orzamento e hasta finais de ano non se cambiou a financiación por remanente de crédito. Por eso non dou tempo a executar todas as inversións, porque optamos por financiar con cartos nosos propios que xa tiñamos no Concello e que non se pode dispor deles antes por non estar feita a liquidación do ano 2022, optamos por acudir a esos cartos gracias ao apoio que nos prestou o BNG, non vostedes así, señores do PP, e non acudir a préstamos bancarios. Decir que as magnitudes que se representan na conta xeral son os resultados, non son os orzamentos, e, polo tanto, poden ser variables, prodúcense variacións no aforro, nos ingresos e nos gastos. Isto aquí non se fai para engañar a ninguén, porque insisto en que o que se trae a este pleno para a súa aprobación é un documento técnico que informa as contas e todos os seus documentos, incluída a memoria, é o interventor municipal.
e faino con criterios contables establecidos para isto. Aquí non se ven a valorar nin a xestión, nin a conveniencia, vense a dar conta. Isto é un resultado contable. Por todo isto, solicito o seu voto favorable para a aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio económico 2023. Gracias. Imos ver. Este que leva xa tantos anos que xa é todo moi previsible. Isto é un documento técnico, non se pode entrar en decir que hai dentro do documento técnico. Aquí temos que limitarnos a decir se o tipo de letra é o adecuado, se ten o tamaño que debe ter, e se efectivamente teñen o formulario que corresponde. Non, mire, esta é a conta xeral do ano 2023 e di o que di. É claro que podemos falar o que di. Por eso, o Partido Popular acaba de facer un análisis de execución, parece-nos perfecto, nós centrámonos en estas outras cuestións, e, oiga, voulle decir, si di que el Ayuntamiento no dispone a la fecha de aprobación das contas anuales en este ejercicio de un inventario de bienes detallado y conciliado con los importes, é que as contas están incompletas. Ou non é eso? Ustedes aprobarían a conta da súa comunidade de propietarios se non houbera un inventario? Que estas cousas son así, o sea, vale, por non decir que non hai ningún propósito de emenda, non, levamos desde 2015, desde 2014, sin pagando e gastado 1.800.000 euros, deixándole gestionar, pero isto é un documento técnico, está poñendo o que puso o interventor. Claro, porque pon o que ten que poñer, que levamos 10 anos sin un contrato con unha empresa sin concesión. Eu mismo di a respecto de jardincelas, máis que debería decir non pon, non? Porque supoño que xa a rutina xa leva como, bueno, xa sabedes, non? Faltaballe decir aquí, xa sabedes, xa sabedes, porque é o mismo de todos os anos. Mire, hai máis, é que isto nos complementámoslo coa liquidación que se nos dá cada ano, en donde sí hai un informe da intervención que nos dá un cadriño moi singular, moi claro, e que complementa a conta xeral, a respecto de o importe de gastos que se fan con reparos porque non se asustan a ningún precepto legal. É dicir, que chega unha factura pola porta e págase porque o técnico dixi, pois fixose este traballo, pero non hai ningún contrato. Falei de algúns e tal. Eso andaba nunha media de 8 millóns de euros anuais. O orzamento de Culleredo anda ao rededor, vamos decirlo para andar, ao rededor de 25 millóns de euros, vale? Cada ano. Deses 8 millóns, deses 25, 8 millóns, gástanse sin ningún tipo de asuste á legalidade da contratación. Calificado polo secretario e máis pola secretaría e pola intervención de moi grave ese procedimento. Eso son 8 millóns. Pero que en 2019 ascendió, ano electoral, ascendió a 9 millóns. Despois volvió ao seu. Pero que en 2023, a conta que estamos aprobando, ou que se está sometendo a aprobación agora, ascendió a 13 millóns de euros. 2023, ano electoral, 13 millóns de euros gastados de forma irregular. Mire, por concluir, antes anunciamos que íbamos a votar en contra, vamos a decir que nos reservamos o dereito a presentar no próximo pleno, que vamos ter ben pronto, non? Algúna iniciativa ao respecto de que facer efectivamente en base a todos estes datos. Algúna iniciativa teremos que tomar. Isto non se pode deixar pasar un ano máis como se nada pasara. E o BNG verá de presentar unha iniciativa. Nada máis e moitas gracias. Pois agradecemos a súa intervención, porque creo que é unha intervención moi positiva. Simplemente decirlle que, bueno, pues, da conta xeral é unha cuestión eminentemente técnica, son un análise técnico e que independentemente do sentido do voto no pleno, pois se dá conta e é unha cuestión de dar conta, non é nada que paralice o Concello ni nada polo estilo. E, bueno, pois se efectivamente vostedes ven algún indicio de algo, agradezo que non sean acusacións veladas, senón que as formalicen onde as teñen que formalizar. Votos a favor da conta xeral?
Votos en contra? Abstencións? Sí. Punto número 4, ratificación de resolución de modificación do acordo de participación no POS 2025, Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de cooperación municipal. Sí, vamos a ratificar a ausencia, porque se deu conta na comisión informativa de toda a documentación. Votos a favor da ausencia, de ratificar a ausencia. Unanimidade. Moi ben, pois ten a palabra a concelleira. Gracias, señor alcalde. Tras a aprobación en pleno do acordo de participación no POS-Plus da Deputación Provincial da Coruña, que incluía a solicitude de aplicación da achega ao financiamento de gastos correntes que se devenguen no 2025 e ao financiamento de investimento, así como a aprobación dos correspondientes proxectos de obra, a Deputación emitiu diversos requerimentos solicitando cambios nos proxectos. Os redactores correxiron os proxectos conforme ao requerido. Ditas correccións decir que non afectan aos proxectos o obxecto das obras, que siguen a ser os mesmos. E só en dous dos proxectos se producen lixeiras variacións no orzamento, o que supón que se incremente de 8.056,59 euros a 31.448,86 o importe a dedicar a gastos correntes que se devenguen no exercicio 2025, ata completar o total da achega municipal comprometida. Por resolución da alcaldía do pasado 30 de abril, que houve de ser correxida por outra posterior por conter un erro aritmético, modifícase o acordo de participación no POS, incluindo as modificacións solicitadas pola Diputación, e agora sometemos dita resolución de alcaldía, coa súa corrección posterior á ratificación do Pleno Municipal. Moitas gracias. Sí, alguna intervención? Sí, señor Chouciño. Simplemente librarle o enegado a favor do acordo que agora se somete a revisión por estas peticións da Deputación respecto de varios proxectos. Naquel momento o voto de negar foi decisivo para que se pudiera escollido unha forma de reparto de financiamento que a Deputación pon neste 2025 1.400.000 euros, de forma que resultaron beneficiadas a maioría das parroquias e que foran destinados a servicios básicos, en particular no rural, porque tanto atraso levan a necesidade de servicios básicos, pois resulta que dos 7 proxectos, 6 son no rural. Repito, dos 7, 6 son no rural. Agora, o que ven son requerimentos sobre cuestións técnicas dos proxectos, moi ben. O noso voto volverá a ser a favor. Volvemos insistir en que, sendo 6 dos 7 proxectos dedicados ao rural, o que votamos de menos é que as outras administracións, como é a Xunta, que teñan a mesma sensibilidade, por exemplo, a respecto de atender aos requerimentos reiterados da solicitude de creación de beirarrúas na parroquia de Celas, na estrada que é competencia da Diputación. Nada máis, moitas gracias. Da Xunta, perdón. Señor Chouciño, en ese sentido vamos a manter unha reunión ca plataforma nestes días e espero que todos os membros da corporación poidamos dun xeito ou outro estar de acordo en que desa necesidade. Votos a favor do punto da orde do día? Unanimidade. A parte de control, dación de conta de resolucións de alcaldía e concellerías delegadas e punto número 6, moción do grupo BNG de reposición da legalidade do no Alfeirán. Quen ten a palabra? Non sei. Sí, señor Chouciño. Moitas gracias, alcalde. O primeiro é dicir que temos constancia de que hai unha solicitude de intervención en este punto por parte dunha representación da Asociación de Veciños de esa zona. Sí, se me permite en ese sentido, sí. Primeiro faga vostede a súa exposición, logo intervirán eles e logo os grupos municipais. Aínda que hai un defecto de forma na presentación da solicitude porque
digo, a efectos de que non vai haber ningún impedimento por parte desta alcaldía, pero sí que o regulamento exixe, por cuestións legais, que haxa un acordo da Asamblea, e hai que traer un acordo asambleario de que faculte ao presidente ou ao portavoz a intervir no pleno, é dicir, antes de intervir no pleno hai que convocar unha asamblea por parte da asociación que ratifique que efectivamente os veciños e veciñas desa parroquia, desa asociación ou dese colectivo están de acordo con que o presidente interveña. Esa cuestión non está presentada nesta intervención no pleno, pero, bueno, creemos que vamos a obviala, ainda que a futuro, pois sí que vamos a, non por unha cuestión de criterio personal, sino por unha cuestión de criterio de cumplimento do regulamento que aprobamos neste pleno, se cumpla. É dicir, todos os que queiran intervir no pleno neste sentido teñen que traer a ratificación dunha asamblea convocada a tal efecto no que os socios e socias desa asociación ratifiquen que efectivamente están de acordo con que se interveña no pleno. Non a criterio unilateral do presidente ou presidenta da asociación que sexa. Ten a palabra. Sí, antes de empezar, dúas cuestións de forma. O RON, tanto o RON como o Regulamento de Participación Cidadá, o que din é que a intervención é antes de empezar a debatir o tema. Non temos ningún problema en que sea a continuación da nosa lectura, porque, ao fin e ao cabo, despois de escoitala, tamén se poderá abundar máis. Ben. E a segunda cuestión é respecto do que di do acordo asambleario. Iso é materialmente imposible, e ese foi o motivo polo que o BNG votou en contra desa reforma do regulamento en seu momento. Por qué? Porque se o xoves se soubo da orden do día, estamos a martes, é materialmente imposible convocar unha asamblea para aprobalo. E por iso votamos en contra no seu día. Co debido respeto. Independentemente de que vostede votara en contra, a favor ou que sexa, hai que respetar o resultado das votacións. E o que saliu foi o que saliu. E claro, efectivamente, uns votan a favor, outros votan en contra, e agora teñen a posibilidade de modificar ese tema. Efectivamente, nós non temos traiga unha proposta na que modifique ese punto, sin ningún problema, pero o regulamento é o regulamento. Independentemente de que vostede o votara a favor ou en contra, e simplemente están dicindo que respeto, como alcalde, a solicitude, pero matizo que o regulamento di o que di, nada máis. Non é por unha cuestión de entrar en debate, senón, pois diría, é que non poden intervenir. Claro que vostede votou en contra, en moitas cousas, e moitas a favor, e yo agradezo. E moitas votaría en contra, e hasta tería razón de votar en contra. Pero non é a cuestión, hai que respetar o resultado das votacións. Unha vez aclarado, procedemos a ler desde o BNG a nosa proposta. No Monte Alfeirán, entre a confluencia das rúas Rosalía de Castro con Eduardo Pondal e a confluencia de Manuel Murguía con Xosé Neira Vilas, hai unha recente construción que, segundo o cartaz ali exposto, leva o número de expediente E22-5626. Esta construción sitúase nunha parcela a beira do trazado dun vieiro que figura no inventario municipal de rúas con número 70. Se ben ese vieiro está pendente de desenvolvemento e urbanización, alén do trazado que figura tamén no Plan Xeral de Ordenación Urbana Vicente Enculleredo. A veciñanza comunicou ao BNG a súa preocupación e os numerosos e infrutuosos intentos de facer ver diante das concellerías de urbanismo e de obras e servicios que o resultado desa construción está deixándose en concluir a urbanización que lle corresponde polas exigencias da normativa de que aquel camiño foi usado no tramo que baixa ata a rúa Xosé Neira Vilas para atender o saneamento para a construción sen ter pavimentado e feito as beiras rúas que corresponden. Que se pavimentou só unha pequena parte que corresponde coa delimitación inicial da parcela, como se nunca se tivese cedido o espazo correspondente ao camiño, senón que se tivese usado para uso privado. Que o pavimento dunha parte importante da superficie que debería ser para a circulación levou material de celosía
que permite o crecemento de céspede como que se usa habitualmente para aparcadoiro de parcelas privadas, algo totalmente inadecuado para o tránsito dun vial aberto ao público. E engado agora en unha pendente pronunciada. Que as augas pluviais foron metidas nun pozo filtrante, algo que non pode facerse nunha contorna urbana, pois pode afectar a cimentacións próximas, escorrentías subterráneas, etc. Mais alá do anterior, o recheo do resto do trazado do camiño, lembremos que por onde se baixou o saneamento, ten como único material de superficie unha grava miúda. Este material non está contido co muro de contención para agardar as parcelas adsacentes, que quedan máis baixas, que provoca, xa, e empeorará no futuro, escorrentías de grava a rúa que queda máis baixa, Xosé Neira Vilas, que supoñen un perigo para a circulación, tanto peonil como en vehículo. Que hai carencia de aceras en ambas marxes da rúa como corresponde. O anaco de rúa que si se pavimentou leva rigolas en perpendicular, estando, por tanto, fora de norma. Para máis aínda, o camiño foi atrancado a metade do traxecto cuns grandes bloques de pedra e púsose un sinal de rúa sen saída ao inicio dese trazado, xusto onde se accede desde a rúa Rosalía de Castro. Sinal que ningún dos cargos e funcionarios que asistiron ao lugar soubo dicir cal fora o departamento municipal que o pusera. Como ben dixeron ali os veciños, onde se piden sinais de tráfico ou espellos para a circulación, non se poñen, pero onde non debe habelos aparecen misteriosamente. En resumen, aquelo está a tratarse como se non houvese un camiño público e que o espazo ocupado que corresponde a ese camiño se estivese tratando como unha extensión da construción realizada, como se fora un patio ou unha área de esparcemento e aparcamento de uso particular. O BNG, en visitas ao lugar, tanto coa veciñanza como na visita na que cadrou ali con varios funcionarios das áreas de patrimonio, urbanismo e obras, puido comprobar a evidencia de varios aspectos comentados no parágrafo anterior. Compre iniciar a corrección de toda esta desfeita, requerir ao obrigado a urbanizar que o faga na totalidade do que lle corresponde, salvagardar o patrimonio público, aproveitar a oportunidade de mellorar a circulación naquel barrio e evitar accidentes no futuro. Desde o BNG temos feito chamados de atención sobre varias actuacións urbanísticas, tanto en mandatos anteriores como xa nestes 2 anos deste novo mandato. Culleredo merece máis. Temos claro que o urbanismo de Culleredo non pode seguir facéndose a golpe de actuacións irregulares que deixan cargas pendentes para o futuro, que rematan indo contra o erario público. Pero o goberno municipal parece que prefere seguir coa súa política de urbanismo irresponsable, e o ti vai facendo. E diante desta política, a corporación debe ser contundente para cambiar ese rumbo. É por todo o anterior que propoñemos para o debate e a aprobación de proceder que no exercicio das súas competencias a corporación estableza os seguintes acordos. 1. Incoar expediente de reposición á legalidade da actuación descrita e, apartado A, avaliar se se trata dunha incorrecta execución do proxecto e, por tanto, emprender as accións necesarias para salvagardar o patrimonio público, aproveitar a oportunidade de mellora a circulación naquel barrio e evitar accidentes no futuro. Apartado B, ou se a licencia se dou en condicións que non se asustan á legalidade e, por tanto, procede unha rectificación de oficio do expediente. E C, calquera outra posibilidade a marxen das anteriores, pero que en calquera caso debe buscar como fin salvagardar o patrimonio público, aproveitar a oportunidade de mellorar a circulación naquel barrio e evitar accidentes no futuro. E o punto 2, conceder o acceso aos expedientes que teñen solicitado desde a Asociación de Veciños do Monte Alfeirán reiteradamente. Moitas grazas, agardamos o seu voto a favor, estamos a disposición de aclararlle se puidéramos calquera dúda. Máis alá da miña sorpresa por este tema que é un tema eminentemente técnico tamén, unha licencia perfectamente dada e unhas casuísticas que era para previr calquer risco e que foron subsanadas, pois, bueno, me sorprende realmente que vostedes manteñan esta moción, pero efectivamente, bueno, pois a respetamos. Ten a palabra o voceiro da Asociación de Veciños de Monte Alfeirán no sentido de intuyo que apoiar a moción do BNG. Sí, aquí delante de usted.
Bueno, ¿se me oye? Vamos a ver, perdón. Bueno, muchas gracias a todos los políticos y gente que estamos aquí en este pleno. Caray, al final me voy a poner... Bueno, pues, vamos a ver. Póngase aquí. Haga el favor. Bueno, pues ya está, ya hemos conseguido. Bueno, vamos a ver, no me pongas... Vamos a centrarnos un poco. Bueno, ya hemos perdido las papeles, ¿no? Bueno, la introducción yo creo que ya está hecha por el BNG, ya sabemos todos de qué estamos hablando. Los vecinos queremos decir lo que ha pasado durante esta obra. Esta obra empezó en octubre del 23, ya en ese momento, en el inicio, tuvimos conversaciones desde entonces, a raíz también de piedras y de bloqueo del camino, tanto con Carlos Liñares como José Ramón Riobó. Mandamos las fotos y estuvimos ahí y la policía local, también levantó acta. Y desde entonces, pues bueno, han ido pasando allí, hemos ido dejando las obras y todas estas cosas. Estamos encantados de que vengan vecinos nuevos al vecindario y que se hagan, bueno, pues mejoras del inventario municipal. En este caso era el número 70 era del inventario municipal. No sabemos si está recibido todavía este vial del 70 que estamos hablando. Nosotros en febrero del 25, ante las dudas de lo que está pasando allí, pedimos reuniones con Urbanismo, Patrimonio, Medio Ambiente y Obras. Hemos tenido. También hemos pedido 2 veces reunión con el arquitecto municipal, no nos ha respondido, tan siquiera, aunque sabemos que ha ido allí a ver el camino en persona. En estas 2 reuniones hemos pedido siempre el expediente de este camino, nunca nos han dado nadie nada, hemos mandado 2 instancias repetidas y siguen sin respondernos desde febrero a la petición de esta licencia, de este expediente, de lo que está pasando aquí. ¿Por qué? Pues, bueno, pues porque nosotros, a raíz de cómo está ahora mismo el Estado, se hizo una denuncia a la policía local, no solamente por el camino que pertenece a la parcela edificada, que hemos pedido el expediente y no tenemos, sino a la parcela de al lado, colindante, que se han vertido ahí unos 5 camiones, 6 camiones de relleno, sin ninguna compactación, ninguna señalización, ninguna estructura subbase para que eso aguante, y ha provocado grandes escorrentías de gravilla que llegan hasta la Arqueta de Malsa, Otero Pedrallo y Castelao, que son los accesos, o sea, que llega como a 100 metros de distancia desde la parcela esta, produciendo un malestar muy grande en los vecinos, con el peligro consiguiente de tener esos vertidos en la calle. Eso lo hemos reiterado varias veces, ha llegado, sabemos, el informe de la policía local a los concejales de Medio Ambiente y de Urbanismo. No tenemos ninguna respuesta a esto. A tenor de todo esto, a mayor de lo que está pasando, los vecinos estamos sufriendo todo este... Aparte del sufrimiento físico de estar allí con estos vertidos, que también, no sé si lo recordáis, las obras estas son polémicas porque hubo 1, 2 y hasta 3 cortes, nos dijeron, de agua, porque se hicieron unas obras en la parcela esta colindante que no sabemos quién ha permitido, y aquí pedimos no solamente el expediente del camino, sino el expediente de las obras que se han realizado en la parcela de al lado, con permiso de qué y de quién. Nadie nos ha dado ninguna respuesta y seguimos igual. Y bueno, pues desde aquí, aparte de nuestro sufrimiento y nuestra sorpresa continua, bueno, pues pedimos esos 2 expedientes. ¿Y qué podemos hacer a partir de ahora? Porque o sea, el silencio
o la falta de respuesta y de documentación que pedimos y reuniones, pues ya nos harta de no saber qué hacer. Eso es lo que venimos aquí a reclamar. ¿Vale? Muchas gracias. Muchas gracias a vosotros. Gracias. Bien. Abrimos unha quenda de intervencións neste sentido. Alguna intervención? Venga. Gracias. Pues sí, aprovechamos esta moción para confirmar que el urbanismo en Culleredo lleva años a la deriva, que no existe un modelo claro de ciudad, que no hay planificación a medio ni a largo plazo y lo que predomina es la improvisación. Seguimos funcionando con un plan general que está completamente obsoleto y que no responde ni a las necesidades actuales del concello ni a los retos del futuro. A pesar de que tenemos una aprobación inicial de un nuevo plan desde el 2013, no hay voluntad política real de impulsarlo. Y eso tiene consecuencias directas, pues inseguridad jurídica, proyectos que no se pueden ejecutar, inversiones que se pierden y ciudadanos que pagan las consecuencias. Todo esto se traduce en una política urbanística basada en excepciones, en parches y en decisiones puntuales. No hay un proyecto global, no hay orden, lo que hay es un concello con zonas degradadas, con urbanizaciones mal terminadas, con caminos públicos con trazados no definidos ni inventariados y problemas de movilidad y vecinos desorientados ante una administración que no les da respuestas claras. Pero aún desde el máximo respeto a cualquier iniciativa que tenga como objetivo la protección del patrimonio público y el cumplimiento de la legalidad urbanística, este grupo municipal no puede respaldar una moción que parte de acusaciones graves contra los técnicos municipales, a quienes se señala de forma implícita como responsables de posibles ilegalidades, cuando todos los informes que constan en los dos expedientes son favorables y no alertan de posibles irregularidades. No sabemos si el Bloque Nacionalista Galego tiene algún informe técnico que apoye incoar un expediente de reposición de la legalidad y que rebata los informes urbanísticos y medioambientales favorables de los técnicos municipales que se han puesto a nuestra disposición. Por otro lado, creemos que lo que se solicita en esta moción no es competencia plenaria. El Pleno no está legitimado para incoar un expediente de reposición de la legalidad. No obstante, nuestro grupo municipal sí somos partidarios de que si existen dudas razonables sobre la correcta ejecución de las obras o si ha empeorado la seguridad peonil o vial en la zona después de las actuaciones que se han realizado, se abra unas actuaciones previas administrativas que permitan esclarecer lo ocurrido, valorar si existe alguna irregularidad puntual y, en su caso, requerir su subsanación lo antes posible conforme a lo previsto en la normativa. Por todo ello, nosotros, desde el Grupo Municipal del Partido Popular, le proponemos al Bloque Nacionalista Galego la siguiente enmienda de sustitución. En el punto 1 de los acuerdos, eliminar los apartados A y B y modificar el C en el siguiente término. Instar al órgano competente a que se inicien actuaciones previas administrativas para determinar si existe alguna actuación urbanística en la zona del Monte Alfeirán que deba ser corregida o subsanada conforme a los informes técnicos y jurídicos correspondientes y, de ser el caso, se requiera a los responsables las actuaciones necesarias para su corrección. ¿Aceptan la enmienda? No, perfecto. Dende o grupo de goberno non vamos a facer ninguna intervención porque compartimos plenamente o que acaba de decir a voceira do Partido Popular. Si quere vostede terminar a réplica. Sí, por suposto. Vamos ver. O primeiro que lle diríamos é que o alcalde decía que isto era unha cuestión técnica. Eu digo, lle tomemos un acordo político para arranxar o que quedou ben claro tanto pola exposición bondoménica como do representante da Asociación de Veciños que ten formación para falar do que estaba falando e sabe do que está falando. Mire, señor alcalde, e tamén o Partido Popular que acaba de anunciar que non vai apoiar, evitemos ya aos veciños ter que acudir á vía judicial. Por iso lles digo, tomemos un acordo político para resolver algo que se fixo mal polo motivo que sea. Ben generosa é a proposta do BNG, que é,
non deixa feridos, non fala mal de ningún funcionario, non deixa feridos nesta batalla. Di, incoar expediente de reposición á legalidade da actuación descrita. Decía vostede que non é competente o Pleno para esta cuestión. Para defender o patrimonio público non é competente o Pleno. Home! A ver, hai que ter as cousiñas un pouco máis claras, E a continuación di, efectivamente, incoar expediente de reposición á legalidade da actuación descrita. Incoar non quere decir concluíla, e determinala. Aquí non estamos dicindo que diga isto, que diga que é blanco ou que é negro, non. Incoar un expediente de reposición á legalidade. E nesa incoación pídense os informes correspondientes e, oiga, si é opción A, é dicir, avaliar se se trata unha incorrecta execución do proxecto, pois, oiga, empréndese as accións necesarias para salvaguardar o patrimonio público, que lle repito que é a competencia plenaria, e aproveitar a mellora da circulación naquele barrio, evitar accidentes, etc. Evitar accidentes non debería necesitarse nin decir se é unha competencia plenaria ou non. E a B, se a licencia se deu en condicións que non se asustan á legalidade, porque os funcionarios non son infalibles, nin o Papa é infalible. Era infalible, creo que hasta os anos 90, hasta que se lle retirou a infalibilidade. É dicir, a Iglesia Católica di que o representante de Cristo na Terra pois non é infalible. Pois os funcionarios tampouco. Concrete, por favor. Entonces, si non se deu en condicións que se asusten a legalidade, porque, oiga, non son infalibles, pois, por tanto, procede unha rectificación de oficio de expediente. É iso que estamos instando. Entonces, efectivamente, calquera outra posibilidade ao marxo, é dicir, máis generosa non pode ser. Non busca que haxa nin vencidos nin vencedores. Busca que se arreglen os problemas e que lle demos unha solución política a esta cuestión. Nós non renunciamos a facer política, como fai o señor Riobó, que todo é técnico. A conta xeral é técnica. Este tema é técnico tamén. Todo é técnico. Todo, cuidado. Ele aquí non pinta nada. É o alcalde, pero non pinta nada. Entonces, eu creo que a proposta é ben prudente, é ben sensata, e, por suposto, é competencia plenaria. E vostedes agora decidirán se queren exercer a competencia votando a favor ou non, ou decaemos nesa competencia. Ese é a nosa... o matiz que lle facíamos. Somos os encargados de pechar a ronda de intervencións, hai que decirlo tamén. E, bueno, pois, en consecuencia, non aceptamos a emenda do BNG, perdón, do Partido Popular, e decimos unha vez máis, reconsideren o que dixeron, voten a favor. Isto non deixa nin vencedores nin vencidos, sometes a revisión, e xa está. Evitamos aos veciños a molestia de ter que seguramente acudir á vía judicial. Moitas grazas. Somos claros neste tema, é unha cuestión eminentemente técnica. As licencias teñen un procedimento xurídico regulamentado, e é informe técnico, informe xurídico, en eso se cumple, e eu, independentemente do resultado desta votación, que efectivamente non é competencia do Pleno, porque vostedes tiveron un defecto de forma na presentación da propia moción, no, pero isto es, no, pero va, Izaskun, por favor, estudieno vostedes, non lle vou dicir eu cales son os seus erros, pero teñen unha posibilidade, independentemente de que salga a favor ou en contra isto, vayan á xusticia e denuncien a ese veciño. Faga, non? Bueno, no, o veciño, denúncieno. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Vamos a ver. No, pero escucha. Con el debido respeto, mire, yo es que lo digo muchas veces, yo voy a defender a todos los miembros y a todos los miembros de esta corporación municipal. Por favor, cuando me aluden a mí, es que me da igual, pero a mis compañeros y compañeras de corporación, no. El público tiene su turno de intervención, y, por favor, les pido el máximo respeto a lo que son los resultados de las votaciones, tanto a los vecinos
y a las vecinas que tienen la posibilidad de intervenir en este pleno como a todo el mundo. Vamos a ser un concello ejemplar en ese sentido. Nada más, no digo nada más, por favor, nada más. Pasamos al siguiente punto del orden del día. Me da igual quién sea el grupo político. Yo estoy aquí para defenderlos a todos. Moción do Grupo BNG de reposición de delegado a Finanzas está votado. Moción do Grupo de BNG para implantación de taxi adaptado. Ten palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Temos outra proposta. Bueno, comezo coa lectura. Espere un segundo, por favor. Ben, A ver, si queren algún veciño... Vale, perfecto. Vamos. Culleredo carece hoxe de taxis adaptados para persoas con mobilidade reducida. Así quedou de manifesto recentemente. Este pasado domingo, na data en que facíamos isto, agora hai dous, este pasado domingo unha veciña con necesidade de taxi para persoas con mobilidade reducida intentou solicitar un taxi adaptado e recibiu do servicio de atención telefónica a noticia de que en Culleredo non había. A continuación producíose unha situación esperpéntica cando este concelleiro intentou aclaralo. Ata 5 policías locais presentes no feirón dixeron nun primeiro momento que sí o sabía, pero que debeu haber un problema coa centraliña dos taxis. A continuación, e seguindo as amables indicacións da policía, a veciña afectada chama a centraliña da policía local e confirmouse que anteriormente sí existían 2 taxis adaptados en Culleredo, mais deixaron de prestar servizo como tales, deixando a veciñanza sen opcións de transporte accesible. O alcalde debería aclarar como puido volverse atrás na consecución dun servicio elemental. A lei é ben clara. Mentres agardamos que o faga, desde o BNG queremos dar unha solución a esta necesidade canto antes. O dereito á mobilidade en condicións de igualdade está recoñecido tanto pola normativa estatal como autonómica, sendo as administracións públicas responsables de garantir a accesibilidade universal nos servicios de transporte público. O Concello de Culleredo, cunha poboación que supera os 20.000 habitantes, ten a obriga legal e moral de asegurar que a veciñanza con mobilidade reducida poida acceder aos mesmos servizos que o resto da cidadanía. Non obstante, na actualidade non existe ningún autotaxi adaptado no termo municipal, o que supón unha clara discriminación e un incumprimento da legislación vixente. Compre lembrar que a legislación autonómica establece mecanismos específicos para garantir ese dereito. En particular, a disposición transitoria octava da Lei 4/2013, de 30 de maio, de transporte público en persoas de vehículos de turismo de Galicia, establece que en aqueles concellos nos que se constate que non se alcanza de forma voluntaria entre os titulares de licencias de taxi preexistentes a porcentaxe de taxis adaptados establecida polo Real Decreto 1544/2007, o correspondente concello poderá optar entre exixir ás persoas titulares das licencias de taxi últimas outorgadas que presten o servicio mediante taxis adaptados ou ben crear novas licencias de taxis sen a limitación de contingentación adscritas indefinidamente a taxis adaptados, seguindo neste caso o procedemento establecido na presente lei para a creación de títulos habilitantes. Asemade o decreto 74/2014, polo que se aproba o regulamento da lei 4/2013 no seu artigo 48, reforza a obriga de garantir un número suficiente de taxis adaptados nos municipios de máis de 20.000 habitantes. Por iso, BNG, en exercicio das competencias plenarias, quere propoñer para a súa aprobación os seguintes acordos. Incoar expediente para dar cumprimento no prazo máis breve posible da obriga legal de dispoñer da ratio de taxis adaptados por número de habitantes que corresponden ao noso concello, por calquera das vías posibles das que citamos, algunhas delas contempladas na lei e o regulamento, insistindo en buscar a que permita cubrir esta necesidade ao menor prazo posible. A. Crear novas licencias de taxis en alimentación de contingentación adscritas indefinidamente a taxis adaptados. B. Exixir ás persoas titulares de últimas licencias de taxi otorgadas que presten o servizo mediante taxis adaptados. Ou C. Proceder á asignación dunha licencia de autotaxi das vacantes existentes a un vehículo adaptado para persoas con mobilidade reducida. Hai 3 opcións.
O punto 2 é incorporar nos criterios das futuras convocatorias de licencia de autotaxi a obrigación de adaptación para a mobilidade reducida dun número mínimo de vehículos, de acordo coa legislación estatal, Real Decreto 1544-2007, e autonómica, visentes en función do número de habitantes nese momento. E punto 3, elaborar un plan municipal de accesibilidade no transporte público en colaboración coas entidades representativas das persoas con discapacidade que inclúa unha avaliación das necesidades actuais e propostas de mellora progresiva. E cuarto, dar traslado esta moción e os pasos que se vayan dando para o seu cumprimento á Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia e ao Valedor do Pobo como medida de garantía de cumprimento dos dereitos fundamentais da cidadanía en materia de accesibilidade e para dar conta tamén das accións que de seguro han de mandar estes organismos diante da veciñanza afectada. Moitas grazas. Intervencións? Sí, quizás con... No. Bueno, eu dou unha razón plenamente en todo. Temos que ter taxe adaptado en Culleredo, hai que pedir o bono para que os veciños poidan participar nel. Fomos con moito retraso, efectivamente xa iniciamos hai tempos trámites para que isto funcionara. Temos que ir entre todos para que as residencias de maiores do noso concello non contraten vehículos adaptados de outros concellos tendo os nosos. E, de verdad, pois a veces, efectivamente, recoñezo que neste caso pois estivemos un pouco paralizados e agradezo a súa moción porque a verdad que nos moveu neste sentido. E movemos o departamento para que pediran non unha, sino dúas, ou as que fixera falta plazas de taxi. Os felicito honestamente por esta moción e a vamos a apoiar e creo que é algo unánime entre todos e todas. Procedemos á votación. Sí, claro. Sí, agradecese os agradecementos, vaya redundancia, e agradecese tamén o decir que van votar a favor, pero o que acaba de decir non explica por que o tivemos e deixamos de telo. Nada máis. Pois mira, o tivemos e non deixamos de telo porque dentro das conversas que hai moi periódicamente con todos os taxistas e as taxistas do noso concello, efectivamente nos plantexaban diferentes opcións para optar ao taxi adaptado. Xa houbo taxi adaptado no Concello de Culleredo, se renunciou a él e nos faltaba ese impulso para leválo adiante. Nos, a tenor de presentar a súa moción, falamos co colectivo de taxistas, ca asociación, nos dicen que están completamente de acordo coa súa moción, aplauden, e nos lle dixemos a posibilidade de engadir un taxi máis, porque consideramos que Culleredo necesita 2 taxis adaptados, porque, ademais, non é a casuística solo propia do que poida acontecer nos 35.000 habitantes que somos reales no noso concello, sino tamén as propias residencias de maiores. E entonces nos dicen que adiante, e creo que por parte de Medio Ambiente, de Obras e Servicios, que é quen ten a competencia, se non se iniciou o expediente xa, por respeto a súa moción, se vai a iniciar e espero que vostedes o sigan para que isto salga adiante. E de verdad, pois asumo a miña responsabilidade no sentido de decir, pois porque non houbo, porque, bueno, se consensuou, se falou e hai que sacarlo adiante. E non só vamos a votar a favor. Votos a favor da moción? Unanimidade. Moción de... Pois non hai máis mocións. Rogos e preguntas. Temos preguntas registradas. Seguimos a orden de Alternativa, BNG e Partido Popular. Vamos a ver. Grazas, señor alcalde. Son 2 preguntas. Bueno, en que estado se encontra a tramitación dos pregos de xardiñería, porque a aprobación requiere moita urxencia e ahora mesmo está sendo insostible, vamos, ao ayuntamiento. Segunda pregunta, somos coñecedores de varios sinistros ocasionados por diferentes vehículos que terminaron con desperfectos no mobiliario urbano, porque a reparación de ditos mobiliarios segue pendente habendo pasado algúns dos supostos máis dun ano dende o sinistro.
O bosque está resolto, polo que estou vendo. Villa Melania sigue parado. E despois unha que sí que é bastante curiosa é a de Juan Carlos I, que está ali, a varanda, pois sigue ali, fai creo que 2 anos dese sinistro. A verdade é que, bueno, a rotonda onde está a palmera, por poñer un exemplo, En canto ao pliego de servicios e Conselleira de Facenda. Sí, moitas gracias. Con respecto ao mantemento de zonas verdes, xardinería, decir que o lote 2, que era a zona de rutis e centros educativos e deportivos, o lote 4, hortos urbanos, contábamos de poder firmar hoxe mesmo o contrato, xa se lles remitiu para a súa formalización, pois se non é hoxe será mañán, hoxe non foi, será mañán, espero, este contrato está listo na súa tramitación para poder ser firmado. Con respecto ao lote 1, que é o do Burgo Zona Rural, e o lote 3, que era o do paseo marítimos, que habían quedado desertos, tramitouse un procedimento negociado, o que se presentou unha sola empresa, e unha vez que presentou o aval, que tamén xa lles foi requerido, procederase á adjudicación, posteriormente, transcurridos os prazos normativos, a formalización do contrato. Concelleiro, en canto ás Sí, con respecto aos accidentes de tráfico, normalmente cando hai un accidente sempre se vai contra os seguros do propio vehículo. Entonces non sei en que estado está a varanda esta do paseo marítimo, pero preguntarei para informarme de como, e informaremos de como está en trámite. Benega. Acabou vostede, verdad? Sí. Temos unhas preguntas por escrito, sí, vamos. Gracias, señor alcalde. Tiña registrado unha pregunta e un rogo, pero realmente a pregunta é un pouco rogo así. Vale, o Grupo Municipal do Benega de Culleredo quere trasladar ao pleno a seguinte cuestión. A Asociación de Veciños de Fonte da Balsa presentou unha reclamación formal ao Consorcio das Mariñas tras comprobar que, despois das obras de reforma da viaria da zona, modificáronse a modalidade, o tamaño e o número de colectores de lixo. Como consecuencia, os novos colectores resultan claramente insuficientes, xa que diariamente a veciñanza vese na obriga de deixar as bolsas de lixo fora dos contenedores e acredita un mal dimensionamento do servizo. Tendo en conta que esta demanda veciñal é totalmente razoable e que a situación é visible e recorrente, o Grupo Municipal do Benega roga que o representante do Concello de Culleredo no Consorcio das Mariñas vai a apoiar esta reclamación da veciñanza da Fonte da Balsa e trasladar aos órganos do Consorcio a necesidade de aumentar e adaptar os colectores de lixo nesta zona. E tamén teño un rogo sobre os campamentos de verán municipais que... Se quere, le contestamos a este rogo, creo que sí, ¿no? Sí. Ben, pois como ben dice vostede, cando se finalizou a obra de Fonte da Balsa, requeriuse o Consorcio das Mariñas para que cambiara os colectores, pasara a meter uns colectores acordes ca nova imaxe da zona. Cambiaronse os colectores de carga traseira a carga lateral, meteronse colectores novos. Estes colectores, cada colector, digamos que ten unha capacidade de 3 veces os de carga traseira. Por eso se colocan menos, pero en realidade teñen a mesma capacidade. Falamos con eles, é verdad que registraron o viernes pasado esta demanda dos veciños, e bueno, non teñen inconveniente ningún en colocar algún conector máis para poder subsanar esta necesidade. Tamén é verdad que nos comentan que este caso de que quedan bolsas fora solo ocurre os domingos, que cando non recollen e aparecen o lunes bolsas, pero bueno, que non terían problema por colocar algún colector máis. Moitas gracias. E a seguinte é un rogo sobre os campamentos de verán municipais.
Dende o Grupo Municipal do Benega de Culleredo queremos trasladar ao Goberno local un rogo relativo á organización dos campamentos de verán municipais, que un ano máis presenta diversas carencias e dificulta a súa utilidade real para as familias. En concreto, non especifica o número total de prazas dispoñibles nin a súa distribución por quenda, o que impide ter unha idea clara da capacidade do servizo. Non se indica se existen prazas reservadas nin cantas para nenos e nenas con discapacidade, nin cales son os recursos ou apoios dispoñibles para garantir a súa participación en igualdade. Só se permite a inscrición a unha única quenda, o que imposibilita a conciliación familiar e laboral, xa que as vacacións escolares abranguen 12 semanas e os campamentos municipais cobren, como máximo, 5. Ademais, recibimos queixas de familias empadroadas que non accederon ao servicio por non terse decatado da apertura do prazo, xa que a información só foi compartida nas redes sociais e na web municipal sen un esforzo real por garantir a súa difusión accesible e igualitaria. Por todo isto, rogamos ao Goberno municipal que nos vindeiros anos se publique claramente o número total de prazas e a súa distribución por quenda, que se reserve un número de plazas e que se publique o número que son específicos de prazas para as crianzas con discapacidade acompañada dos recursos e os apoios necesarios, que se revise o criterio de limitar a participación a unha soa quenda buscando alternativas que permitan unha maior cobertura durante o verán, que se mellore a difusión da información mediante canles accesibles a toda a población, tablóns informativos municipais, centros deportivos, asociacións e a través das canles de comunicacións dos propios colexios do Concello. Creemos que é responsabilidade de todas garantir que os campamentos de verán sexan un servicio útil, inclusivo e accesible, pensado para facilitar a conciliación. Grazas, señor alcalde. Atendemos o seu rogo, matizando que algunhas cuestións xa están postas en marcha e convidámosla a que veña a analizalas, porque, efectivamente, entre todos podemos mellorar, porque xa non son iguales este ano co ano anterior, porque fomos evolucionando. Pero, efectivamente, eu non teño ninguna discrepancia en aceptar o que vostede di e sacalo adiante, porque, creo que é moi positivo, independentemente de que poidamos entrar en matices de discrepar as plazas e todo isto, pero na esencia do que é o seu rogo, lo aceptamos sin ningún problema. Agradecese. Gustaríame, a verdade, que o das plazas si se publicara, porque nos concellos que publica a Xunta ou outros concellos si se determina o número de plazas que hai. Sabes o que pasa? Que nós temos as plazas e despois algunhas son... Despois varían os que solicitan e entonces o que queremos é que sea o máis flexible posible para que os veciños poidan ir ás quendas que solicitan. Pero, o matizamos, o vemos e o pulimos. Vale? Grazas. Gracias. Grazas, señor alcalde. Teño dous rogos e dúas preguntas. O primeiro rogo ten un erro de redacción que non interfire no básico do mesmo, entón vou ler xa a versión definitiva. O Grupo Municipal do BNG solicita ao Concello que dote de marcador novo ao pabellón de Tarrío. Que este marcador sexa moderno, con boa visibilidade e funcionalidades adecuadas para as disciplinas que ali se practican. O deporte de base federado en Culleredo merece medios dignos e actualizados. Acaba de ser a Final Four nese pabellón, en Tarrío, e tiveron que cambiar os propios directivos do Balonmán Culleredo as luces do marcador. Eso é impensable nun goberno serio. Sabemos que no Isaac Díaz Pardo sí que se cambiou o marcador a principio de temporada e a pregunta é por que non si e noutro non. É dicir, este rogo levo traendo aquí sistemáticamente durante moito tempo. Conseguimos por fin que se meta no Díaz Pardo, pero por que en Tarrío non? É dicir, perderon tamén de organizar outra Final Four dunha categoría inferior por tema do marcador. A porta principal está que se cae. Por favor, espabilen.
A pregunta sería que, tendo en conta o convenio anunciado en novembro de 2024 entre o Concello de Culleredo e o Instituto Galego de Vivenda e Solo para promover a construcción de vivenda pública, podería o Goberno municipal informar de que avances se teñen producido desde entón? En particular, queríamos saber en que situación se atopa a tramitación urbanística da parcela de Alvedro anunciada como prioritaria no convenio. Se o Concello xa puxo a disposición da Xunta algún solo para avanzar neste proxecto e cales son os prazos previstos para a redacción dos proxectos, licitación e inicio das obras. A segunda pregunta sería que solicitamos que se achegue un listado detallado das veces que o Concello executou a fianza adiantada polas empresas madeireiras, cando fan tala de biomasa forestal nestes últimos 5 anos. Solicitamos que o documento inclúa como mínimo as seguintes columnas: data de execución da fianza, causas da execución, por exemplo, incumprimentos na restauración, danos no camiños, etc., nome da empresa responsable, importe económico executado, indicación se da empresa reincidente, porque entendemos que esta información é clave para garantir unha boa xestión forestal e transparente. Temos outro rogo, porque hai 2 semanas no Centro Social de Orro máis de unha decena de mulleres quedaron fora do recinto sen poder entrar a xogar as cartas porque, segundo o presidente da agrupación Orro Novo Orro Vello, os homes non queremos as mulleres aquí. Tal dixo. Entendo que estas palabras non teñen encaixe nesta sociedade actual e que representan unha agresión machista a partir da negación de espacios á muller polo feito de selo. Rogamos que se tomen as medidas oportunas para que isto non se poda repetir e que ningunha muller se vexa privada dun dereito polo feito de selo. Asemade, que se tomen as medidas oportunas para que a agrupación Orro Novo Orro Vello non poda volver facer algo semellante e, chegado o caso, inhabilitar a posibilidade de que esta agrupación teña acceso ao emprego das instalacións municipais. Moitas grazas. Permítame que interveña en esta última moción e que, moción, neste rogo, e me parece moi serio que vostede me está a decir e solicitaremos con vostede como membro desa reunión que coparticipen as persoas afectadas, máis o que fixo esa acusación, pero me parece moi grave. No suposto de que fora real é moi grave. E que, de verdad, os convocaremos para que estén no Concello, para que cada un denuncie, porque nós creo que non temos constancia oficial por escrito desa situación, co cal, temos que ter todas as reservas, non dubidamos do que vostede nos está a plantexar, pero vamos a facelo así. Si permite, quizás é a terceira vez en 3 plenos que intentas pisarme, por favor. Pero mira, Isascu, mira, por favor. Espera, que estaba en turno de réplica. É moi fácil. Se vostedes respetan, como eu respeto a vostedes, que modera o pleno, non vai haber ningún problema. Perfecto. Se respetan a que modera o pleno, non vai haber... Eu o respeto a vostedes no seu turno de palabra, nas súas intervencións, na súa réplica, contrarréplica, no que queiran. Desde o momento en que deixan de respetar a que modera o pleno, isto pode ser unha festa. Vale? Entonces, siga vostede e despois lle dou o turno a vostede cando solicite o turno de palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Teño que estar en desacordo con vostede. Do tema que estamos tratando non se pode tratar unha festa. Vale, podemos chamarlo como queiramos, pero estamos falando de algo serio. Según a veciñanza, efectivamente, non hai unha comunicación oficial cara ao Concello, pero sí é certo que eles me confirman que si falaron coa concelleira, con Cristina, vía telefónica. Entón, algo de comunicación sí que existiu, inda que oficiosa, vale? Por suposto, toda a miña colaboración para participar, faltaría máis, o tema é suficientemente grave como para abordalo, además con inmediatez, vale? Entón, poñedes en contacto comigo cando consideredes e aí estarei. Así o faremos. Grazas. Izasco.
Gracias. En primer lugar... Digo, tratándose dun rogo, podemos debatir. Por eso, Xavi, en ningún momento he querido pisar absolutamente nada. Es un ruego en el que se permite debate y lo único que quería decir es que, por favor, en esa reunión se me permita también estar a mí presente. O sea, era únicamente eso. Gracias. Invitaremos a todos los portavoces o representantes de los grupos para que estén. Pero, por favor, concejala, convóquela con la mayor inmediatez. Bueno, con respecto aos plantexamentos que hai no tema de marcadores, non sei se, bueno, deportes, vamos por orden, deportes, tema marcadores. Sí, nada, decirlle que, como ben sabe, no Isa Díaz Pardo xa se levou a cabo a instalación dun novo marcador e a intención é, por parte do Concello, instalalo en todas as instalacións municipais, non só nos pabellóns, senón tamén nos campos de fútbol, neste caso, que son clubs deportivos que tamén necesitan desa instalación. Estás en ese proceso, estás facendo unha licitación, e, bueno, podese facer parte a vostede, se quere, desta. Por favor, sí. É dicir, a mí o que me extraña, máis aló das reiteradas veces que lles insisto na pouca premura que teñen para solucionar problemas do día a día, o que non entendo porque se soluciona para uns sí e os outros non. Eso establece directamente un agravio comparativo para con todos os demais. É dicir, a instalación que ten o marcador, ben, fantástico, é o que tiña que ter xa hai moito tempo, pero é que suministrando o marcador solo a unha, o resto están en déficit automáticamente. Creo que as cousas se poden facer mellor e non é de recibo que un clube nunha Final Four donde a xente está berrando Culleredo, non berran Almeiras, non berran o Burgo, berran por Culleredo diante de todo o Estado, que teña que andar cambiando as bombillas do marcador a directiva. Eso fala moi mal da súa xestión. Permítame que lle diga que o clube que cambiou as bombillas falou co Concello de Culleredo. Nós temos que cambiar as bombillas por un procedimento administrativo que todos coñecemos. A empresa que fai o mantemento do marcador os cambia por módulos, porque é a que leva a revisión oficial, e o que sí nos dixo o clube en aras de que vostede é que había unha persoa que podía, supervisada en todo momento polo Concello de Culleredo, cambiar bombilla a bombilla para facilitar ese tema. Nós temos que facelo por un procedimento e eles o poideron facer por outro procedimento que foi autorizado. O feito de que no pabellón polideportivo de Tarrío non se faga o mismo que se fixo no pabellón polideportivo do Burgo é porque o pabellón polideportivo de Tarrío vai a ser outra vez obxecto dunha nova licitación e xa incluye ese videomarcador que recolle tema. E despois, no tema do Burgo, é porque o balonmán ascendeu a unha categoría superior que a exigencia da Federación Galega ou a Federación Española de Baloncesto era que tivera unha determinada tipoloxía de marcador, con o tema dos tempos que sabemos que hai de posesión, etc., e temos que adaptalo con un procedimento de urxencia, nada máis. Seguramente, si no balonmán houbera o mesmo procedimento ou noutra modalidade deportiva houberamos o mesmo procedimento, o faríamos igual. Tamén aconteceu, e non me costa recoñecelo, o vindeiro domingo houve unha final ou un partido de promoción de ascenso do fútbol sala Culleredo, Sport Culleredo, e deixou de funcionar o marcador. E dixen, contra, pois aí estamos outra vez co marcador. Pero eles mesmos recoñeceron que lle dieron un balonazo o controlador do marcador, o saltou polas aires e houve que cambiarlle 3 transistores. Xa tiñamos o reposto do de Vilaboa porque era o mesmo componente, pero foi esa cosa. Eles mesmos o recoñeceron, os árbitros, os colexiados, dixeron, bueno, que foi un incidente, que non quita a parte de razón que ten vostede, que se non lla dou toda, lla dou casi toda, pero nada máis. E agora, pois hai que facelo como efectivamente queremos todos e vamos adiante. Con permiso. E acabamos, Sí, por suposto. Non, é dicir, estáme comparando un trámite de urxencia
dunha entidade que, debido á súa incapacidade para facer un mantemento, asume el a súa responsabilidade con unha situación circunstancial dun balonazo, e que non é o mesmo. Ese marcador leva, se me permiten a expresión, escangallado toda a tempada, e que cando iban 21 a 21 non sabía se iban 27 a 21 ou 24 a 21. E leva así toda a temporada. Non é unha cuestión puntual de que recibera un balonazo, é que estaba mal. Claro, chegado o momento, a directiva di temos unha Final Four e o marcador mal, donde non se pode ler dunha maneira efectiva nin o tempo que queda, nin o golaveraxe. Que facemos? Pois solucionamos nós. Que non é comparable. Perfecto. Na ata do árbitro xa quedou o resultado reflexado. Pasamos á seguinte cuestión. Sí, moitas grazas, señora. Perdón, que queda por contestar unha pregunta con respecto á vivenda, non? Sí. Bueno, moi breve, decir solamente que se mantiveron 4 reunións coa Xunta, que a Xunta sabe perfectamente todos os terreos dos que pode dispor en Culleredo para a construción de vivenda pública, con respecto aos terreos dos que xa é titular a propia Xunta, de titularidade autonómica, pode actuar directamente. E con respecto en concreto ao que vostede se refería no polígono de Albedro, suxerimosles que reactivaran o proxecto inicial para construir nunha parcela ata 600 vivendas públicas, pero non se firmou ningún convenio, al menos non me consta. Eu creo que hai que respetar os tempos e facer frente común coa Xunta avanzando nas conversas iniciadas coa máxima colaboración e prudencia, porque este tema da vivenda pública é un tema que a todos nos interesa. Moitas gracias. Sí. Pregunta, verdad? Sí, Pois non entremos en debate. Era pregunta... Non era para debatir. É que había outra pregunta sobre a biomasa forestal. Concelleiro, eso me faltaba a mí tamén. Bueno, pois co tema dos maderistas, é verdade que temos aquí un pequeno problema, ou bastante importante, que vamos a tratar de medir agora. Cal é este problema? Os maderistas, unha vez que solicitan a declaración responsable de aproveitamento madereiro, fano na Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia dalles un ano para cometerse os traballos. Bueno, ben por descoñecemento da ordenanza ou non sabemos por que motivos, os maderistas, cando empezan a facer os traballos, non nos fan unha comunicación previa. Daquela non nos damos conta de cando empezan a realizar esas tarefas. Ben cando a policía os ve, nos propiamente, ou cando un veciño chama. Entonces, nos aí chamamos a policía, vai a documentar que maderista está traballando, toma os datos e daquela mandaselle un requerimento para que acondicionen o camiño que están destrozando. Se o camiño público está metido no inventario municipal. Porque é verdad que tamén hai outras veces que se meten en camiños de titularidade privada, pistas forestais, e, bueno, non teríamos competencia aí o Concello. A raíz do convenio que se fixo co SEAGA o ano pasado, incrementáronse moitísimo as limpezas de masa forestal. Están metendo agora moitísimas solicitudes na Xunta. Nos agora, a partir de, bueno, desde o ano pasado, desde este convenio, a propia enxenera agrícola ten acceso a eses datos. Non é que ellos pasen, que ellos remitan da Xunta. Ela pode acceder a unha base de datos e pode saber quen solicitou esa autorización. Entonces aí, pois, pode saber, ahora mismo temos un listado e estamos intentando contactar, bueno, intentando non, estamos lle mandando cartas para contactar con os maderistas de maior actividade para recordarlles as obrigas que marca a ordenanza municipal para garantir a conservación dos camiños de titularidade municipal. Tamén se está traballando nunha actualización de ordenanza da xestión de biomasa e valorando a posibilidade de aprobar unha ordenanza específica para as talas, co obxecto de regular de maneira máis detallada e concreta as cuantías de fianzas por traballos de tala, tendo en conta que a día de hoxe as que se atopan depositadas son por un importe insuficiente se o destrozo é moi grande no camiño.
Era un ruego. Era pregunta. Non entramos en... Non é debate. Non entremos, Entón, non se executaron, non? Que era a pregunta era, non se executaron. Pasamos a documentación toda. Por favor, pásame por documentación. Vale, gracias. Ademais, a Alternativa presentou unha moción hai uns meses nese sentido, estaba regulado, estamos traballando neso. Seguinte. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Dende o Grupo Municipal do BNG imos facer un rogo extensivo, porque como últimamente pois non está por aquí e aparte mirando as actas dende xaneiro vemos que mes tras mes, día tras día os rogos que aquí se presentan ou as preguntas que aquí se presentan pois non teñen contestación ou non van a ningún lugar. Conservatorio Municipal, obras de urxencia. Poño puntos suspensivos ou contéstanme? Concrete. Estou concretando. Obras de urxencia no Conservatorio Municipal. Pregolles que as fagan, porque que eu vexa non están feitas. Lista, bueno, isto é un aviso a navegantes porque quedan menos meses, concelleira dona Marta Figueiroa. Listas para o Conservatorio. Logo despois non haberá mestres. Veciños de distintos lugares. Beiras rúas, tráfico... Veciños do Portádego, veciños de Fonteculler, veciños de Peiro, se lles contesta a todos. Prégolles que lles contesten, sobre todo os que teñen solicitados uns espellos desde fai 3 anos ou os que lles aparcan mal todos os días e non poden sacar o seu coche para levar os rapaces ao colexio ou para levar unha persoa enferma ao médico. Ari da Fonte da Balsa. Sigo facendo cri, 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 cri. Inventario dos camiños. Fai uns meses que o iban a traer. E por último, sufrimos un secuestro neste concello, que son os libros da biblioteca de Moncho Valcarce. Parece que xa están as estanterías. No 2023, este grupo municipal rogou que un legado do Concelleiro de Cultura que estivo aquí neste pleno fai anos e que ten un legado ás veciñas e os veciños deste concello que non se secuestraron os libros. Non sabemos onde están, porque os libros na biblioteca non están. Sufriron obras, dende o 23 está esa biblioteca amañada e ese centro social e os libros non están. Onde están, seguimos facendo cri, cri, cri. Dende este grupo municipal pregámoslle que nos tome en serio, porque nós respetámolo, pero vostede a nós parece que non. Totalmente. Totalmente o respeto e de verdad, creo que Moncho Valcárcel non é patrimonio só do BNG, sino do Concello de Culleredo, de Cerceda e de todos os sitios onde estivo e demostrou ter un talante extraordinario. De todos os xeitos, o que sí convido é a Concellería de Cultura a que no momento en que vayamos á reposición de libros que conviden a concelleira Bea a que poida colaborar tamén na colocación dos mesmos. E vai a ser nestes días. Este é un rogo e entón, se me permite o debate, xa que modera o presidente, se me permite o debate, gustaríame decirlle varias cousas. Moncho Valcárcel non é patrimonio de ninguén. Foi concelleiro do Bloque Nacionalista Galego neste concello. Do Bloque Nacionalista Galego. Respetado por todos. Outra cousa máis, e remato. Cando fixen, e este grupo municipal fai este rogo, está dicindo que o legado de Moncho Valcárcel é para todas as veciñas e os veciños de Culleredo. Non se está politizando a ninguén. As veciñas e os veciños, os investigadores e as investigadoras que levan tempo preguntando e que queren saber onde están os libros porque queren investigar sobre a súa figura. Por iso nos parece moi importante para todas as veciñas, veciños de Culleredo e do resto do noso país. Bueno, non ten nada que ver o que vostede di coa realidade, pero creo que Moncho Valcárcel é unha persoa respetada por todos e todas e se sabe onde están os libros e se van a repoñer e queremos que, de verdade, vamos a convidar a que vostede colabore na colocación dos mesmos. Señor Chouciño.
Ben, unha cuestión, señor alcalde. Estamos no mes de maio e nada sabemos do orzamento. Nada sabemos do PESON. Nada sabemos dos pregos de licitacións varias dos servicios que están sin contrato, dos que xa falamos antes. Pero, ollo, se hai unha cousa que sabemos, porque despois de moito insistir, o BNG tivo acceso á sentenza do Social número 4 da Coruña, sentencia 180/2025, pola que se condena solidariamente a la empresa Jardincelas S.L. y al Concello de Culleredo a abonar al trabajador la cantidad de 5.976 euros con 10 céntimos de euro, lo cual devengará los intereses del artículo 29.3 LT, el Estatuto de los Trabajadores, vinculando tales cantidades al administrador concursal de Jardincelas. Es decir, que nos obligan solidariamente ao pago desto. Esa sabemos como son estas cuestións das administracións concursais, verdad? Que cando hai administración concursal que xa non queda nada para pagar. Por tanto, vai nos tocar pagar todo. Día a responsabilidade solidaria, vale, que se distingue da subsidiaria, de que somos responsables da totalidade da deuda. Ben, preguntámoslle, cantos traballadores máis hai nestas condicións de reclamar outro tanto? Estamos falando da xente que reclamaba os seus salarios xa hai meses. Falamos de abril do 24, maio do 24, suño do 24 e xullo do 24. Avisouselle aquí múltiples veces de que os traballadores estaban queixándose de que levaban tempo sin cobrar e a resposta era que estaban ao día. A resposta súa. Entonces, preguntamos, e agora cantos traballadores máis hai en condicións de reclamar outro tanto? Cantos exerceron ese dereito? E si recorreron a sentencia ou si é firme. Porque, insisto, en varias ocasións advertíoselle neste pleno que os traballadores tiñan salarios pendentes. E vostedes sempre dixeron que estaban ao día, e non era certo. Levaban anos sabendo que a empresa pagaba aos traballadores con moitos días de retraso e nunca fixeron nada porque tiñan unha relación precaria por ter expirado o contrato había moito tempo, explicámoslo antes. E porque as relacións con esa empresa e outras que prestan servizos é unha relación moi tóxica. Mire, dilles ao xuiz, cuarto, entrando en la responsabilidad del Concello de Culleredo, a pesar de no hacerse alegación alguna y limitarse la parte a la ampliación de la demanda frente a dicha administración pública, atendida la relación entre la empresa demandada y el ayuntamiento, procede el examen de la posible responsabilidad de este último con el fundamento en el artículo 42 del Estatuto de los Trabajadores. Di máis, el artículo 42, 1 y 2 del Estatuto de los Trabajadores dispone de los empresarios que contraten y subcontraten con otros la realización de obras o servicios correspondientes a la propia actividad de aquellos, deberán comprobar que dichos contratistas están al corriente en el pago de la seguridad social. E aquí, polo que se ve, non se comprobaba, ou se comprobou, non se actuou en consecuencia. E di outra cousa máis, di, el empresario principal, é dicir, en este caso, o Concello de Culleredo, responderá solidariamente de las obligaciones de naturaleza salarial contraídas por los contratistas y subcontratistas con sus trabajadores y de las referidas a la seguridad social durante el periodo de vigencia de la contrata. É dicir, que isto non é unha sentencia destas que fai unha interpretación xurídica rebuscada, é que o dio o Estatuto dos Traballadores. Por tanto, agora sabemos que, ademais, os traballadores da limpeza viaria tamén están tendo problemas para que se lles pague o que lles pertence. Preguntámoslle tamén a respecto desto. Exerceron as accións de reclamación sobre a empresa para que pague os traballadores o que lle pertence? Falo agora dos limpeza viaria. Fíxenlle varias preguntas, é dicir, cantos traballadores máis hai en condicións de reclamar, igual que os de Jardincelas, cantos xa exerceron ese dereito, se recorreron a sentencia, ou xa é firme, e se están facendo estas reclamacións que ten moito paralelismo a respecto dos traballadores de limpeza viaria. Quedome con esa última palabra súa. O paralelismo non o podemos traer aquí ao pleno municipal e creo que hai unhas sentencias judiciais que non son firmes, todavía son recurribles. De todos os xeitos, creo que tanto vostede como representante do BNG como a nós
representante do Partido Socialista, estamos de acordo en que os traballadores teñen unhos dereitos e unhos dereitos que a la xustiza, no sentido de que se o Concello, por ser o solicitante da prestación de servizos e o responsable solidario, pois temos que respetar esa cuestión. O que si non creo é que debamos entrar en debate, porque todavía están en análise xurídico e pode haber novedades nese sentido, e hasta que a sentencia sexa en definitivo, a política deste goberno municipal foi non facer ningunha manifestación ao respecto. O que si lle digo é que eu nunca dixen que estuveran ao corrente nos pagos, nunca dixen que estuveran ao corrente nos pagos, porque era público e notorio de que os traballadores e traballadoras desa empresa, nas diferentes modalidades que poidera ter, pois non estaban ao corrente. Pero nós non vamos a facer debates paralelos á xustiza, porque a propia xustiza paraliza a vía administrativa, co cal, unha vez a xustiza nos diga definitivamente o que temos que facer, o Concello de Culleredo procederá pagando os traballadores ou, no seu defecto, pois facendo as comprobacións oportunas de si son ou non, ou non eran traballadores do Concello de Culleredo, pero todavía estamos nese proceso judicial que creo que todos e todas debemos respetar, independentemente de que na nosa capacidade e ideoloxía política pois respetemos que efectivamente ou estemos de acordo en que esos traballadores teñen que cobrar, sexa de quen sexa. Unha pregunta, verdad? Era unha pregunta. Sí, pero teño pero mire, era recorrible en 5 días. E a sentencia é de hai máis de 15. Por tanto, debería saber xa se se recurrió por parte do Concello de Culleredo ou non. Está claro, non? Vostedes pagaban a empresa igual. Por tanto, ahora vamos a pagar dúas veces. Eu teño dereito a cobrar os traballadores, por suposto. Pero, evidentemente, o BNG vai facer o posible para que, se pagamos dúas veces, se lle pase a factura ao goberno municipal, a todos vostedes, porque teñen que pagarlo vostedes por esta negligencia a respecto de estarlle pagando a empresa cando está tan claro que deberían estarlle retendo os pagos á empresa e pagarlle directamente aos traballadores. O BNG vai facer todo o posible para que o paguen vostedes. Vostede faga toda a demagoxia que queira e nós faremos todo o que temos que facer. Bueno, hai que respetar os traballadores, hai que respetar as sentencias judiciais, hai que respetar os procedementos e, de verdad, a min utilizar as persoas que están nun momento complicado para facer política, vostedes verán o que fan. Eu non o vou a facer. Empresa, a pesar de todo o claro que lei. Yo non lo voy a hacer. Fixeron outros concellos, fixo Oleiros, non lle pagou a empresa, pagou os traballadores, non o fixeron, e meteron o concello este follón, e agora hai que pagarlo dúas veces. Es que non sabe ni lo que dice, hombre. Venga, ala, ya está. No lo sabe. Y usted sabe que no. Grupo Popular. Bo Carlos Liñares, que hai... O Carlos Liñares, que é un carro? No, o noso concejal. En febrero do 2024 falamos sobre o dos maderistas, non? Vale. En junio, os do Coto de Caza, cando foron a facer os desbroces, según deixaron os camiños, tuvo que ir outro tractor a quitalo que volcou. Están os camiños todos desfeitos. Ruego, por favor, que arreglar iso canto antes. Si son públicos, sin problema ningún. Non, son camiños públicos. Pois xa está. No siglo XXI, aí non se pode pasar. Pos cazadores, non? Sí, pos cazadores. E fai todo polo monte da Sadia. Tuveron que quitar o trator que lle doulles volcado ali, os maristas. Vaya. Alguna cousa máis? Eu rogo, pode intervir. Simplemente aportar algo que vostede dixo, non é só para os cazadores, é para todos os que disfrutamos do entorno natural. No, eu digo porque el centraba nos cazadores. Sí, pero todos modo que... Todos os que... Vamos a ver, si son públicos, vamos a eso. Eso é importante. Públicos teñen que ser porque cando o Vamos a ver. vai a limpiar as beiras rúas... Bueno, vamos a verlo porque hai matices.
ti non o sabes todo. Que xa estuveches aquí e tampouco sabías. Máis intervencións? Sí, gracias, alcalde. Mira, registramos un rogo por acondicionamiento dunha área e a reparación de alumeado na zona da Praza da Sagrada Familia, en Vilaboa. Ainda que este rogo se podría generalizar para moitas máis zonas do noso concello debido á falta de mantemento xeral que hai en parques e xardís, desta vez e debido a unha petición veciñal expresa, traemos esta solicitude en concreto. Na urbanización da Praza Sagrada Familia de Vilaboa, concretamente na zona que limita co paseo fluvial do Rego Castro, existe unha serie de tullas e outras especies ornamentais que, debido á falta de mantemento, experimentaron un crecemento incontrolado. Este feito provoca que as árbores alcancen ata a segunda planta dos edificios, xerando molestias para os veciños residentes e poñendo en risco a súa seguridade ante posibles caídas do arbolado. Ademais, este crecemento excesivo está a cubrir as farolas existentes, reducindo a iluminación da zona, xa de por sí insuficiente debido a que varias destas están fora de servicio. Por todo isto, solicitamos que se tomen as medidas necesarias para realizar as podas ou tratamentos pertinentes á vegetación existente, así como para reparar e poñer en funcionamento as farolas da zona. O objetivo é devolver este espazo ao estado de uso e desfrute para o cal foi diseñado. Agradecemos de antemán a súa atención a esta solicitude. Gracias. Gracias, Antonio. Concelleiro, non sei se ten algo que... Sí, podo contestar que xa estuvo a técnica municipal pola zona, estuvo vendo tanto as tullas que están nos xardíns municipais, como tamén outras árbores que aparecen do outro lado da beira do río. Estas están en parcelas privadas e, bueno, está procedendo ca documentación para requerir os propietarios a súa limpeza. Ou tala, depende o que... Sí. Alguna cuestión máis? Sí. Eu tengo un par de ruegos e un par de preguntas. En outubro de 2024, nuestro grupo municipal presentaba una moción para solicitar de AENA la cesión de los pazos de Culleredo para uso municipal. No prosperó esta moción, quedó sobre la mesa, pero sí se llegó a un acuerdo de plantear una propuesta conjunta y consensuada por parte de los grupos del Pleno para dicha propuesta presentarse la AENA de manera formal. Mi ruego sería que todo esto no caiga en saco roto y que lo pongamos en marcha a la mayor celeridad posible. Perfecto. Continúo con una pregunta. También el año pasado, a una pregunta que expuse acerca del kiosco, la cafetería de la Plaza de la Iglesia de Vilaboa, cafetería kiosco, de que si se le iba a atribuir algún tipo de uso, usted me contestó con un fulminante monosílabo afirmativo, sin dar más explicaciones. Un año después vemos que ese uso sigue sin llegar, y los menos optimistas incluso dudamos de su existencia. El caso es que los vecinos siguen reclamando ese servicio, principalmente por el uso de los baños, muy necesarios, en la que es la más concurrida plaza de Vilaboa. La pregunta es la misma, señor Riobó, pero esta vez no me responda a mí. Si hace el favor, respóndale a los vecinos de Vilaboa que le están escuchando ahora mismo. Y si puede desarrollar un poco más la respuesta, sin duda se lo van a agradecer. Si hay una previsión real de habilitar próximamente el kiosco de la Plaza de Vilaboa y, en caso contrario, de habilitar al menos los servicios de baños, el servicio de baños públicos. Gracias. Bueno, pues es una cuestión de la Plaza de Vilaboa que es digna de analizar y tenemos que plantearnos alguna que otra cuestión en el desarrollo de la propia plaza para darle cobertura a lo que realmente nos demandan aquí en el Concello de los Vecinos, que es la creación de un aparcamiento público en esa infraestructura y tratar de habilitar esa cuestión. Vamos a estudiarlo, vamos a matizarlo, es una cuestión que vamos a traer aquí. No, pero bueno, un aparcamiento público en la plaza de la Iglesia. No, subterráneo. Vamos a traer la propuesta aquí al Ayuntamiento para que se pueda desarrollar. Con respecto a lo que usted en su día demandó, bueno, pues desde Patrimonio efectivamente escuchan este pleno y están analizando cuál es la situación del kiosco de Fonteculler, cuál es la situación del kiosco del Paseo Marítimo de Oburgo, cuál es la situación del kiosco de delante de Servicios Múltiples, cuál es la situación del kiosco de la Plaza Europa y gracias a usted pues vamos a conseguir pues aclarar todas esas cuestiones. Muy bien. Si no importa, continúo con un ruego. Señor alcalde, en Culleredo caminamos cada día junto al valioso legado de José Rey Lago, un escultor que no solo vivió entre nosotros, sino que esculpió con sus manos parte del alma de este municipio.
Sus obras no son simples estatuas, son testigos de nuestra historia, nuestra identidad y del cariño de un artista que eligió este lugar para dejar su huella. Hoy, esas esculturas están abandonadas, sucias, deterioradas y rotas, convertidas en un símbolo, no de orgullo, sino de la desidia de este gobierno. ¿Cómo es posible que durante años no se le haya destinado ni un solo minuto de trabajo a su mantenimiento? ¿Qué clase de respeto demuestra este ayuntamiento hacia quienes han contribuido al legado cultural de Culleredo? La estatua de las formas geométricas ha iniciado el camino hacia el desplome, ya es visible, se derrumba y dentro de poco acabará irremediablemente haciéndole compañía a la cubierta de las Brañas. Deje de mirar hacia otro lado, porque olvidar el arte es olvidar lo que somos, y eso solo lo hace un gobierno que ni siente, ni escucha, ni cuida, un gobierno indigno. Este ruego debería acabar pidiendo que se pusiera de forma inmediata una solución al deterioro de estas piezas, cumpliendo el acuerdo plenario que ha alcanzado hace 2 años. Pero eso ya lo exigimos hace 2 años, y ya vemos el resultado. Lo que voy a acabar pidiendo, señor alcalde, es su dimisión y que libre al Concello de Culleredo de esta lacra, que es su gestión. Gracias. Bueno, yo me sorprende mucho lo que usted dice, porque hace unos años, cuando le preguntaban a usted qué es el arte, usted decía que es morirse de frío. Y ahora defiende el arte en Culleredo. Entonces, mire, por favor, usted no está capacitado para ninguna moción de estas características. ¿Me podría recordar en qué momento? Mire, ¿me podría recordar en qué momento he dicho yo esa contestación que usted me está atribuyendo? Yo le digo que usted hace unos años, cuando le hablaban de qué es el arte, usted contestaba que era morirse de frío. Se está usted equivocando de persona. Se está usted equivocando de persona. Por favor, por favor. Y en primer lugar, también no me falta el respeto. Que no estoy faltando el respeto. Que no tengo la atribución necesaria para llevar a cabo este ruego. Sí la tengo, porque me la han dado los vecinos de Culleredo para estar aquí. ¿Qué vecinos? Los vecinos que nos han votado. ¿Pero qué arte se refiere usted? ¿Qué mantenimiento? Si usted no sabe nada. A las estatuas de Rey Lago. Usted no sabe nada. Señor alcalde, tiene usted un acuerdo plenario que le obliga a restaurar. No sabe nada. Por favor. Desde hace 2 años. Tiene usted la obligación de reparar las estatuas. Sí, hombre, sí, la estatua de las formas geométricas se está desplomando, es visible, vale. Salta a la vista, está a punto de caer algún vecino en la cabeza. Esto no se puede conseguir. Sí, hombre, sí que se puede conseguir. Inmediatamente. No, yo no retiro absolutamente nada. Usted es... Sí, usted no tiene vergüenza, ni está... Hombre, por favor. No por puede favor, decir es que que el concejal no está legitimado para... ¿Pero usted quién se ha creído? Por favor. Pero si es reiterado, si ya hemos hecho lo que tenemos que hacer, si ya hemos... No han hecho nada. Si ya hemos requerido a la Xunta de Galicia lo que tenemos que requerir. Pero, hombre, por favor. Venega, tratándose un rogo, pueden intervenir. Sí, moitas grazas. Gustaríanos desde este grupo municipal que non costara en acta o que acaba de decir e que lle pida disculpas ao concelleiro que está elixido polas veciñas e os veciños do Culleredo. Aquí, neste pleno, está o poder popular deste concello, que son as veciñas e os veciños que votan. E vostede non é quen para dicirlle a alguén que non está legitimado para facer unha moción. Pregámoslle desde o Grupo Municipal do BNG que nos parece moi serio isto que vostede está facendo, que por favor reitere e pida disculpas a este concelleiro do Grupo Popular. Terei que analizar as palabras que acabo de decir, pero non vou a rectificar nas mesmas e ratifico o que dixen. De verdad, me parece algo... Perfecto. Pois se levanta a sesión. Perfecto.